Bueno, bons días. Damos comenzado o pleno do 24 de febreiro do ano 2025. Primeiro punto, aprobación data sesión 27 de xaneiro de 2025. Alguna excepción? Segundo punto, acción de conta de decreto editado da Alcaldía do 22 de xaneiro de 2025 ao 19 de febreiro de 2025. E terceiro punto, expediente, aprobación de pregos e gasto expediente para a licitación de suministración de enerxía eléctrica. Carlos. Bos días a todos e a todas. Consta neste expediente un acordo da Alcaldía polo que se viu a resolver, en primeiro lugar, incoar o expediente de licitación para a contratación da suministración de enerxía eléctrica. En segundo lugar, remitir o expediente ao Servicio de Intervención ao fin de solicitar o correspondente documento de retención de crédito. En tercer lugar, dar o traslado do acordo ao Servicio de Contratación en Secretaría Xeral para que se procedese a elaboración dos pliegos administrativos e, unha vez cumprimentado todo este trámite, pois o expediente sométese a consideración deste pleno como órgano de contratación. Constan en dito expediente os informes favorables da Secretaría como da Intervención Municipal e, polo tanto, a proposta que se trae aquí a este pleno é aprobar o gasto de 1.843.184,54 euros para o IVA incluído para a suministración de enerxía eléctrica durante 2 anos coa posibilidade de prorrogar o mesmo por 2 anos máis, aprobar os pregos administrativos e aprobar finalmente o expediente de contratación como anticipado de gasto polo procedimento aberto suxeito á regulación armonizada, procedéndose á apertura da fase de licitación mediante a publicación do anuncio no Diario Oficial da Unión Europea no perfil do contratante do Concello de Porriño. Está, bo día. Estou un pouco máis da gorxa e a ver como vai a cousa. Ben, nós vamos a votar a favor do procedimento deste expediente porque consideramos que é preciso regular ese tipo de contratos e, en principio, logo miraremos cando se tiña que adxudicar a empresa que teña mellor puntuación, pero votaremos a favor. Ben, bo día a todos. Bueno, o Partido Socialista non se vai a opor a que se legalice, que se poña en marcha, bueno, pues a licitación deste contrato, que se faga regular. O que sí notamos é unha falta de mellor de, bueno, pois de certos puntos que creemos que nos tempos que corren que deberíamos pensar máis no medio ambiente, sostenibilidade, e non estaría de máis que se pensase neste pliego, por exemplo, en obligar a adjudicataria deste contrato a que instale puntos de recarga eléctrica en instalacións municipais e creemos que é posible e se pode cambiar ou facer unha adenda posteriormente. Aí queda a idea. E tamén consideramos que o plazo de 2 anos de execución do contrato, pois bueno, está ben, pero tamén hai que ter en conta as circunstancias internacionais, subidas e baixadas da enerxía eléctrica. Sabedes que o mundo está cambiando e ao mellor habría que incluir algunha cláusula para que se contemplara cando as condicións do mercado se poñen un poquinho máis bruscas e duras, como pasou fai 3 anos que a guerra de Ucrania, ter controlado un pouco iso no contrato. E a maiores, tamén temos a dúda de como se vai a controlar que as fontes de enerxía sean renovables, que certificación se van a pedir a adxudicataria para que todos teñamos seguro de que esta empresa está suministrando enerxía eléctrica con enerxías renovables. Por lo resto, vamos a votar a favor. Gracias. Ben, en relación a esta cuestión, este mesmo pleno, na sesión ordinaria do 29 de xullo do ano 2024, xa aprobou a xenda urbana rural do Concello do Porriño. Antes de chegar a este punto de aprobación por parte do pleno, aperturárase
unha fase de estudio e de diagnose. A partir desta fase abriuse un proceso participativo a toda a veciñanza. En abril do ano 2024 convocáronse tamén 5 mesas na que estiveron presentes técnicos, funcionarios, axentes sociais, grupos políticos, axentes medioambientais, axentes económicos. Na propia página web onde estaba colgada a xenda urbana habíase habilitado tamén un cuestionario para que calquera que o desexase podese facer todo tipo de propostas. De feito, pois, tuvo unha amplia participación na página web e con todo este proceso feito, pois identificáronse 5 eixes que se integraban en 136 medidas, proxectos e accións piloto. Polo tanto, trátase, esta xenda urbana, evidentemente, dun documento vivo, vais adecuando as necesidades do Concello e as posibilidades de execución. Estes 5 eixos pois, resultaron un porriño máis verde, un porriño habitable, inclusivo e amable, en terceiro lugar un porriño conectado, camiñable e accesible, un porriño vital, activo e cohesionado e finalmente un porriño productivo, innovador e competitivo. Pois ben, agora con esta aprobación deste PAI damos un paso máis para o desenvolvemento urbano e sostible do noso municipio. A nivel galego, esta convocatoria que se fai pois, supón un investimento total de 289 millóns de euros, unha axuda FEDER de 174 millóns que financia o 60% dos proxectos que sean seleccionados. O Porriño, neste caso, como cidade intermedia, pois aspira a un financiamento de 15 millóns de euros para un proxecto centrado en promover un desenvolvemento máis equilibrado no noso municipio. Por lo tanto, a iniciativa que se propón, neste caso, presta especial atención á parroquia de Torneiros e os principais proxectos deste PAI son os seguintes. En primer lugar, trátase o primer proxecto, un Torneiros saludable e inclusivo, ten un importe total de 5.493.000 euros e incluye 5 concretas actuacións. A primeira delas é o soterramento da liña de alta tensión no núcleo urbano. En segundo lugar, tamén a consolidación de eixos urbanos máis amables mediante a ampliación da rede peonil e a mellora dos espacios públicos. En terceiro lugar, a creación de eixos verdes. En cuarto lugar, a creación dunha rede de refuxios climáticos multifuncionais e, en quinto lugar, tamén se incluirá a posta en marcha dun programa social para activar o espacio público, fomentando a cohesión e a inclusión social mediante actividades que impliquen a veciñanza e promovan o uso e cuidado dos novos espacios urbanos. O segundo proxecto denomínase un Torneiros integrador e sostible, ten un importe de 2.790.500 euros e céntrase en 3 concretas actuacións. A primeira delas é a mellora enerxética e a ampliación do centro multiusos de Torneiros. En paralelo, o proxecto tamén desenvolverá un programa de formación dual en colaboración coas empresas locais e, ademais, procederase tamén á creación dunha aula virtual que xogará un papel fundamental na inclusión digital e na formación a distancia. O tercer proxecto denomínase Torneiros conectado e vertebrado, busca mellorar a mobilidade sostible e reforzar a conexión entre o Torneiros e o Porriño. O importe, o orzamento total deste proxecto é de 1.330.000 euros, está estruturado en 4 accións principais. A primeira delas é unha liña de transporte público sostible entre Torneiros e o Porriño. A segunda é a creación e posta en marcha dunha app para a xestión do transporte público no Porriño. A terceira é a mellora da conectividade peonil Torneiros ao Porriño, mellorándose as infraestructuras peonis entre Torneiros ao Porriño e garantindo desplazamentos, pois, o que se pretende máis cómodos e seguros a pé. E, finalmente, un corredor multifuncional do Louro, que é un eixe vertebrador do territorio que mellorará, entendemos, a conexión entre Torneiros e o resto do municipio. O cuarto proxecto ten un presupuesto de 1.450.000 euros. A primeira das accións que se prevé no mesmo consiste na creación dun espacio público inundable multifuncional. A segunda acción tamén centra a súa atención
na ampliación do espazo fluvial do Río Louro, especialmente no tramo que pasa polo polígono industrial da Granxa, ten un orzamento, como dixen, pois de 1.450.000 euros. E, finalmente, o quinto proxecto é un porriño activo e cultural. O presuposto desta actuación é de 3.936.500 euros e as principales liñas de actuación son as seguintes. A primeira delas, a ampliación do auditorio municipal. A segunda sería a creación dunha nova sala de lectura espacio TIP. En tercer lugar, dotación de equipamento TIP e inclusión digital en espacios culturais. A cuarta sería un refuxio climático e mellora da calidade urbana, que mellorará a calidade ambiental e promoverá un entorno urbano máis resiliente e sustentable e adaptará os espacios públicos ás novas necesidades. E, finalmente, tamén a mellora do espacio peonil na rúa Xosé Fernández López, Polo tanto, estes son os cinco proxectos que integran o PAI do Concello do Porriño e, polo tanto, a proposta que se trae a este pleno é aprobar este plan de actuación integrado, solicitar, en segundo lugar, unha axuda ao Fondo Europeo de Desarrollo Regional polo importe de 9 millóns de euros e, en tercer lugar, declarar que o Concello se compromete a habilitar o crédito suficiente para financiar a execución do proxecto en caso de que resulte solucionado mesmo. Nada máis. Ben, en primeiro lugar, nós non estamos en contra de que o Concello presente diante das administracións o maior número de iniciativas posibles para conseguir financiación a proxectos determinados, non? Iso vai a por diante, pero creo que se debe traballar dunha forma distinta e debemos facer proxectos competitivos e proxectos moi concretos. Estamos diante dunha proposta amplia onde queremos abarcar distintos proxectos e a noso modo de entender pouco traballados no seu momento. Pouco traballados, de momento. Abarcar desde torneiros, meter no mesmo proxecto ou na mesma solicitud de subvención con 5 proxectos a cuestión de torneiros respecto ao tema dos espacios de mobilidade interna de torneiros, meter tamén o tema que resolva o tema que ven xa de lonxe, que o asunto do soterramento da alta tensión. A continuación, a abordar a situación da infravivenda, o que son as chabolas nun ámbito moi determinado de torneiros, que non só está a carón do polígono, sino tamén hai un outro ámbito máis reducido, pero tamén hai que atender, que é o entorno da Mota ou Relva. Logo pasamos á zona do Río Louro, metendo na proposta toda a cuestión do entorno natural sostible, donde metemos o asunto da senda hacia o polígono, que, por certo, non pasa pola Granxa, senón pasa polo corazón do polígono das Gándaras, que foi o primeiro que aterrou boa parte da lagoa das Gándaras, non é a Granxa, foi posterior. E en detrimento do acordado por este pleno, que era un proxecto de defensa ou iniciativa de defensa do entorno do río Louro, os seus afluentes, como pode ser o Fontaliño ou o río da Relva, resulta que o que se propón é a ampliación dun espacio inundable, chamémoslle claramente que sería semellante a unha playa fluvial no entorno urbano, e logo damos outro salto e enlazamos co ámbito sociocultural, que é o tema do auditorio. O auditorio, por certo, o proxecto que está axudicado, está en fase de execución, e agora metemos aquí financiación, cando sempre se falou que a financiación ligada a este proxecto está xa nese expediente de licitación financiada en boa medida pola Xunta de Galiza, non? A idea igual é ir liberalizando fondos, non? Ainda que agora metemos aquí o tema da humanización da rúa
Esperanza Areal. Fago esta descripción para centrarme ahora en que as carencias que nos encontramos sobre este proxecto, e habrá moitas outras seguramente, ¿no? Pero respecto a línea de media, ou digo, de alta tensión, fálase que houve contactos ou conversas e hai disposición da Xunta de Monte de Torneos que pasan boa parte desta línea, outra parte por territorio privado. Pero nada se concreta, que non sabemos se o soterramento vai ser só de 2 apoios, por tanto falamos de 2 vans de soterramento, non sabemos se hai unha desviación para liberar esa línea de tensión que xa ven da subestación de Atios para a autovía, que cruza a autovía por un lado, logo volve a cruzar por outro lado e afecta un territorio moito máis amplio, se rematan na parcela da Xunta de Montes na Relva ou libera o núcleo rural da Relva para deixar libre tamén esa zona de poboación do ámbito rural, non se concreta nese proxecto, só se fala de intencións. No que respecta ao tema de torneiros, si se concreta un pouco máis sobre o tema da mobilidade, espacios verdes o que chamades unha illa verde, porque eu entendo que vai na línea, inda que non hai proxecto xuntado a este expediente, que é, pois hai viales bastante amplios, crear máis zonas de espacio verde, arbolado, e que sea un espacio máis amable no entorno urbano de Torneiros, no que son os polígonos. Estaríamos de acordo. Pero logo abordamos a cuestión social respecto ao tema que ligamos aí o foro empresarial por un lado, ligamos no que é a formación, ligamos o tema de a CESCA máis os asuntos sociais respecto á situación de infravivenda e a situación que teñen moitas familias de Torneiros. Ben, pero nada se pon sobre a mesa, que alternativa hai a esa vivenda, non se aborda, non se fai ningún proxecto de alternativas. Ali hai 2 polígonos públicos programados residenciais a desenrolar, é certo que son ámbitos privados, pero xa que se o potencial pode ter unha iniciativa de compra de terreos e formular ou pôr a disposición da Xunta de Galiza propostas de vivenda para buscar unha saída digna a xente que hoxendía vive nas xabolas en Torneiros. Nada se aborda neste proxecto. Fálase do foro empresarial, que non se sabe aínda cal é o seu cometido. Debe haber unha xenda clara, moi definida, en que vai consistir. Podemos estar de acordo na ampliación e dotar máis zonas para a formación ou incluso para o uso sociocultural na parte restante que ainda pode haber edificabilidade no que é o multiuso de Torneiros, pero logo pasamos tamén, seguindo ese orden dende o oeste hacia este, que é o entorno do Río Louro. Mencionaba antes o tema da falta de compromiso deste Concello respecto ao ENIL. Figura de protección, figura que impediría agresións, como nos entendemos que se proxectan con esta iniciativa, que é basándose ou fundamentándose en que o Concello de Porriño é unha zona inundable, entón para eliminar esa avenida de auga no entorno urbano, para minimizar o impacto e evitar desbordamentos, o que se nos ocurre é facer unha ampliación da lámina de auga moito máis ampla do cauce natural do río cunha playa fluvial para amortiguar. Si logo mencionase que tamén había que protexer o patrimonio etnográfico, falamos do Peirao que está un pouco máis abaixo da zona dos terrenos que se compraron, e falamos logo da Ponte das Almendras, e falamos moito máis abaixo da Ponte do Baranco, que son 2 tapóns para estar na zona inundable, que si a auga retorna hacia atrás un pouco, pero desborda hacia a zona das Gándaras. Non estamos totalmente en contra do que se pretende de facer unha playa fluvial. Nos defendemos, deixamos no seu día, que pode haber unha zona de equipamento, ese é o objetivo da compra que nos iniciamos no seu momento de terreos no entorno do Río Louro, para ter un espacio de equipamento compatible con ese proxecto do ENIL, donde non podía nunca chegarse o entorno do cauce natural do Río Louro para esparcimento de zonas verdes que así ten o plan xeral na poboación do Porriño. Pero o que se proxecta non vai nesa línea noso punto de vista. A mobilidade, cando falamos da mobilidade de Torneiros co centro urbano, colocar unha línea de transporte en Torneiros centro urbano, bueno, pode levarse adiante, non digo que non, pero habrá que abordar tamén a mobilidade no conxunto do territorio.
a mobilidade interna do Concello do Porriño. Sabemos que a mobilidade tamén nós non temos competencias directas en mobilidade, ten que haber un convenio directamente coa Consellería de Transportes, coa Xunta de Galiza, para nos ter capacidade de facer esa línea interna de mobilidade no Concello do Porriño. Non se aborda con calidade o proxecto neses parámetros. Saltamos logo aquí ao centro urbano, co tema da ampliación do auditorio. Ben, logo falaremos máis adiante no seguinte expediente sobre a ubicación e a teima de colocar no centro urbano, no espacio limitado entre edificacións, unha obra que debe contar, que vai en contra dos parámetros aquí defendidos. Vai en contra porque hoxe en día, e a nova lei do solo de 2016, así contempla que sempre a ordenación urbanística debe ir gañando espacio para a xente. E naqueles espacios dotacionais debemos contar sempre con espacios alrededor deles amplios. Bueno, pois o Partido Socialista evidentemente nunca vai a protestar nin a criticar que se pidan proxectos, en este caso europeos, e un proxecto que sin duda pode mellorar os moitos aspectos da nosa vila, no? Que presentades, pero sí que notamos que hai falta de rigor, transparencia e responsabilidade. Como oposición a nosa obriga é ver que os procesos sean legais, viables e sostibles. En este caso, xa nas comisións informativas, vos advertimos de que nos botábamos en falta o informe da interventora municipal de si tiñamos disponibilidade dese 40% que nos exixe para solicitar esta axuda. Un 40% que ou mal nos dan as contas do que leva pasado durante 2 anos e medio aquí no Concello, neste pleno, ou non os temos. Por tanto, consideramos que aquí, probablemente dentro de un plazo de tempo razonable, a Administración responda de que hai que axuntar, pois, por exemplo, a liquidación do ano 2024 que estará por salir xa o mes que ven, ¿no? Por exemplo. Pedimos informe detallado por este motivo e a maiores, pois, notamos en falta, como se decían anteriormente por aquí, que se incluya un proxecto ambicioso, ¿no? Miramos moitos parches na zona de Torneiros, cara ao casco urbano, pero notamos en falta, pois, iso, que se resolva o tema da infravivenda que hai en Torneiros, sabedes que é un problema clave que se mira hoxe en día non se esconde porque se limpiou por esa zona e sabemos que está aí, porque parece que era invisible hasta que se limpiou, e afecta evidentemente a todo o Río Louro e a toda a zona que quere restaurar. Eu penso que debe ser un poquinho máis ambicioso a Consellería de Vivenda e tratar de ver un convenio con esas personas e aí va a ter a axuda do Partido Socialista sempre para encontrar unha solución a esas personas, ¿no? Plantedes o que plantedes con tal de mellorar a vida de esas personas e sacar esas infraestructuras de aí, nos nunca vamos a opornos e tedes a mantendida para o que queirades. Agora, a vía do tren, o soterramento do tren está aí, tampouco se incluye neste proxecto e consideramos que é unha falta moi grande e sobre todo porque é unha infraestructura que tamén axudaría a conectar Torneiros con Porriño. Tamén notamos que bueno, todas as dúbidas sobre a viabilidade e o impacto das contas municipais son así. Nos pedimos o viernes un informe da interventora, non sepamos, non se asuntou o expediente do pleno, seguimos esperando e, por tanto, o que pedimos é que quede encima da mesa, ¿no? Pedimos que se faga por parte de intervención esta alcaldía un plan de financiamento de como se vai a facer cargo o Concello do Porriño dese 40%, que se suspenda temporalmente esta aprobación hasta que teñamos todas as contas sobre a mesa. Moitas gracias. Bueno, en relación a isto último que decía o portavoceiro do Partido Socialista, no informe da Secretaría Municipal, pois eu creo que dice ben claro ao respecto, dice que a adopción deste acordo pois non comprende a creación de partida presupuestaria, disposición e compromiso de gasto, recoñecemento de ningún tipo de obrigación de pagamento, que só se trata de solicitar unha subvención. E dice, ademais, que a adopción de futuros acordos de xeración de crédito extraordinario, aprobación de proxectos, exploración de compromisos de
de gasto por encima do 10% dos recursos ordinarios ou 6 millóns de euros, pois sí que requerirán un acordo por maioría absoluta, así como a emisión dos correspondentes e preceptivos informes da intervención e da Secretaría Municipal. Por tanto, entendo que esta é unha cuestión que no propio informe da Secretaría Municipal xa está resolto e aquí únicamente vamos a adoptar o acordo de aprobar o PAI para solicitar dita subvención, non para comprometer ningún tipo de gasto de ningún tipo. Ben, como non terá acabado da primeira parte da intervención, vou acabar agora. Ben, por un lado sorpréndeme, xa que hai turno de réplica e resulta que o Partido Popular e o seu portavoz, pero no conxunto do Partido Popular, parece que nada ten que decir as observacións que nos facemos, unha e dúas, ou as que nos facemos están totalmente fora da realidade, por tanto non merece nin siquiera atención, sería boa parte de desprecio por parte do Partido Popular, porque creo que sempre podemos aportar algo, ou que tan feble que teñen vergoña en recoñecer aspectos concretos que nos manifestamos. Ben, é certo que di agora o portavoz do Partido Popular que estamos dentro dun documento base para pedir unha subvención. Realmente os informes de intervención son preceptivos cando se xera crédito en función de algo concedido e aí veremos se hai ou non hai capacidade. Pero sí que sorprende que utilicemos o documento en datos que son erróneos. Bueno, non son erróneos, son datos reais, pero non actuais, son reais de exercicios pasados. Quero dicir, cando falamos de que o Concello ten un remanente de tesorería que tivo pasou dos 5.261.000 no 2016 aos 10 millóns no 2023, esquece os autores deste proxecto e esquece que supervisou este proxecto por parte do Concello que estes apartados debían ser actualizados, porque xa temos liquidacións que desminten estes datos, porque a liquidación anterior non é a que se está reflexando aquí. Veremos tamén agora a liquidación do 2024 como resulta, non? Por tanto, poñamos datos máis actuais que os hai para poder polos neste expediente. Só quero concluir unha cousa, que está ben correr moito, está ben querer abarcar moito, pero a veces por moito abarcar non conseguimos os obxectivos. Creo que sería moito máis acaído centrarse en un ou dous proxectos como moito, ben traballados, que vertebren todo o territorio se é posible, e puxemos por eles. Porque o perigo que ten esta proposta, e eu non vou avanzar nada porque tampouco teño elementos para decir que isto pode concluir mal, pero hai experiencias onde se quere abarcar moitos proxectos ao mesmo tempo e logo resulta que non están ben sustentados e perdense esa subvención. Eu quixera que houvese unha resolución favorable, ainda que logo discutamos no futuro certos expedientes. Pero logo tamén avanzo que se resulta que estes proxectos non saen adiante como se pretende, pois a ver a quen é responsable de actuar desta maneira. Bueno, sí, é certo que o informe do secretario con iso, evidentemente, pero o Partido Socialista pode pedir por rexistro e sempre sea con tempo que se axunte ese informe de intervención si é que vos o credes conveniente. Evidentemente non temos o tercio de concelleiros para obligar a intervención, senón houbera o feito. Iso punto número 1. E segundo, creo que é necesario actualmente que as contas do Concello que se pida por prudencia financiera e por sostenibilidade financiera é o máis prudente, por moito que vostede diga. E despois, a que fai mención ao documento do secretario, debería ler tamén o apartado de observacións, donde pon que o documento carece de firma de autor, editor ou autoridade técnica competente para a súa redacción. Debe complementarse esta omisión polo técnico redactor do proxecto. E eu, polo que vexo, non se modificou. Por tanto, teño serias dúbidas legais deste documento.
Bos días a todos e a todas. O que se trae aquí é unha modificación da normativa, en concreto do artigo 9.3, onde se regulariza os sistemas sedes de equipamento. En concreto, recóllese con modificabilidade para o equipamento docente de 0,5 metro cuadrado a metro cuadrado e o resto de equipamentos de 1 metro cuadrado a metro cuadrado. Nesta proposta, o que se trae a modificación en concreto do punto 3.3, onde se engade neste caso a edificabilidade para os equipamentos socioculturais, recolléndose que sería de 1,5 metro cuadrado a metro cuadrado. Na propia proposta de modificación se recolle cales serían os equipamentos que se verían afectados. Neste caso, en canto a esta modificación, sería no propio plan recóllese como equipamentos de carácter sociocultural na zona urbana a Casa Cultural, o Centro Cívico, Centros de Servicios Sociais do Parque Fontebella, Círculo Recreativo, Multiusos Torneiros, entre outros que se atopan nas parroquias. O que se detectou neste caso foi que no propio plan urbanístico a edificabilidade prevista, como dixen, é 0,5 no caso de docente, no resto de 1 metro cuadrado a metro cuadrado, non é suficiente para poder cubrir as necesidades. En máis, detectouse que a edificabilidade prevista para os equipamentos para patrimonialización privada de uso residencial comercial, incluso a cada os 2 e os 4 metro cuadrado a metro cuadrado, incluso en algún caso os 5, polo cal poderíase decir que a edificabilidade pública neste caso estaría sendo penalizada. E o que se trae en concreto é a seguinte modificación da normativa, unha modificación que é exclusivamente dese apartado, ten un alcance reducido e de escasa entidade e que afecta únicamente, como dixen, a ampliación de edificabilidade nas parcelas calificadas como equipamento sociocultural, elevando a 1,5 metro cuadrado a metro cuadrado. Isto, tal como se recolle tamén no propio informe de arquitecta municipal, non supón ningún tipo de aumento do aproveitamento lucrativo, non modifica a clasificación do solo, non incrementa a edificabilidade global do ámbito e non incide negativamente na funcionalidade das dotacións públicas. Ten os informes tanto da técnica como do secretario municipal de forma favorable e a proposta que se trae aquí. Outra cousa, derivado da dúda que planteaba Pedro Pereira nas comisións, informar que paralelamente xa se incou o expediente para facer a modificación do plan, vale? Que era unha das dúbidas que tiña, que lle respondeu nas comisións o propio secretario. Está iniciado para igualar, neste caso, todos os equipamentos, tanto docente como o resto de equipamentos de uso público, que pasen a 1,50 metro cuadrado a metro cuadrado. Grazas. Ben, estamos diante de outro caso e empezan a ser xa uns cuantos donde actuamos, ponemos en marcha proxectos e logo dámonos conta que temos que modificar a normativa para adaptar as nosas pretensións. Dicía no punto anterior que a escolla de situar un novo centro cultural no entorno da actual biblioteca municipal, o centro cultural actual, entre edificacións e a rúa Frenarial e a zona de servicio que limita co novo edificio que dá a rúa Codesal, pois non era unha boa escolla. Consecuencia diso é que a arquitecta que se encarga o proxecto ten que facer un proxecto que debía ter un espacio amplio ao seu alrededor, ten que constreñilo buscando uns obxectivos e iso implica solucións técnicas de encaixe e agora vémonos que a edificabilidade, non se dixemos cando se vivo o proxecto de licitación que había un aumento de edificabilidade nesa parcela. Resulta que se quere colocar un anfiteatro e a miña pregunta é, ese anfiteatro estaba previsto no proxecto adxudicado ou é algo que xurde unha vez que facemos os movimentos de terras e hai opción de crear un anfiteatro a maiores, por tanto non temos o espacio non dá para esa edificabilidade. Quería que se respondese a pregunta, porque logo tería outra despois. Entón vou esperar a que se responda a pregunta, a ver se responde. Pois ben, se no proxecto inicial estaba controlado un anfiteatro, entón aprobouse un proxecto que non cumpría os parámetros técnicos actuais do plan xeral. Esa é a consecuencia
lógica, se non me equivoco. O plan está sin adaptar, porque estamos diante da modificación dun instrumento urbanístico que é o plan xeral. Contempla o anfiteatro e para a modificación do plan. E cando se modifica o plan, xa se está dando o proxecto tamén para añadirse. Entón, vais a facer unha modificación de proxecto. Vale. Ben, ou eu sou moi torpe, Alejandro, ou queres confundirme? Ou queres confundirme? Home, eu non teño ningún inconveniente en deixar o meu turno de intervención e falaste por min. Xa te digo, porque eu estou a película de sempre, son os penos todos iguales, o sea que podes decir cando queiras, se queres tamén falo por ti. Que o que consideras, problema. Moléstache que faga intervención normal? Se a fago alterado, porque sou un esquizofrénico. Se a fago normal, e que sea consecuencia de que estou un pouco afónico, parece que non lle gusta o que digo. Vamos a ver, está claro. Ándalo. Se non entendeu, pois Bueno, sigo reafirmando que se estaba contemplado no proxecto que se aprobou e citou o anfiteatro non cumplía os estándares actuais do plan. Se foi algo posterior, se é algo posterior, o normal é que non se faga o proxecto e se faga a modificación do plan, non? Pero como vostedes contan con Millas Ruta, os plazos e os procedementos dai exactamente igual, porque saben que chegarán a ese final sin problema ningún, aparte ca connivencia da Xunta de Galiza, iso é evidente. Agora, o concreto, este aumento de edificabilidade de 1 metro cuadrado nos equipamentos socioculturais do plan xeral, pasando a 1,5, non só afecta a este ámbito, afecta aos ámbitos das parroquias socioculturais, que ben se dicía no informe. Pero esquecemos unha cousa, ou esquecen unha cousa. Aquí dice equipamento sociocultural, bibliotecas, centros sociais, culturais, recreativos, museos, auditorios, salas de cultura, salas de reunións, exposicións de interés público e comunitario, así como os anexos aos servizos deportivos ligados ao uso. Se mal non me lembro, teñen que en fase de execución, de licitación e execución, 2 centros de educación infantil en 2 destos ámbitos, por tanto, estaría fora de ordenación a seus usos, porque o uso educativo en formación infantil non está dentro dos espacios socioculturais, e os espacios socioculturais das escolas están así catalogados, se eu non me equivoco, creo, igual me equivoco. Non estamos en contra desa proposta de modificación, dixémolo, porque debemos ir a unha modificación do plan xeral. E non vamos a votar a favor dunha proposta donde agrava a situación. E queren emendala, e vai ligado ao punto anterior, emendala coa humanización ou penalización da rúa frente á Areal. Porque danse conta, e non queren recoñecelo, que a escolla da ubicación do centro cultural non é axeitada. E cando estea rematado, cubrirá algunhas necesidades, pero vai carecer de outras moitas. E o Porriño debía invertir o diñeiro con un pouco máis de cabeza. E o Partido Popular debía invertir o diñeiro con un pouco máis de sensatez. Bueno, pois hoxe debatimos aquí unha modificación urbanística que non é para nada técnica, nin transparente nin necesaria. A nos parecenos que é un intento desesperado do goberno de legalizar unha obra que xa está en marcha, que é a do auditorio, sin cumprir a normativa vixente polo que estou observando, e porque si a pregunta que me fago é se todo está tan ben porque se cambian as reglas a mitad de xogo, a mitad da construcción desa obra, me pregunto eu, se todo estuvese perfecto. Bueno, vos, evidentemente,
é un cambio feito a medida para o auditorio, non é máis que un cambio feito a carta, que non lle gusta escutar a palabra, escuite, para encaixar a ampliación do auditorio, e porque sabemos que na xustificación da modificación o único exemplo que se menciona é o auditorio, ningún exemplo máis, porque o aumento da edificabilidade non afecta a todos os equipamentos públicos, só aos socioculturais, que é onde encaixa este auditorio. E porque este cambio non se plantexou antes do proxecto, senón despois de que as obras xa estivesen en marchas. Por tanto, isto non é planificación urbanística, isto é improvisación e trampas. Estáse construindo algo ilegal. Algo ilegal. Se a obra se asustaba a norma, non faría falla cambiarla. Se a obra xa supera a normativa vixente, daquela a licencia é ilegal. E se o goberno concedeu unha licencia sabendo que se incumpría a normativa, estamos ante unha posible prevaricación urbanística. Iso é o que opinamos nós. Sabemos que a edificabilidade se concedeu a posteriori e, por tanto, teredes responsabilidades. Hai informes técnicos independentes que justifiquen este cambio? Non. Estudouse tamén un impacto sobre a iluminación, a ventilación ou a habitabilidade destes espacios onde afecta esta construcción de auditorio? Estudiouse? Non. Creemos que non. Nos creemos que temos que ter máis espacios abertos, máis zonas libres e máis calidade urbanística, e non o que estades facendo. Cheiranos a chapuzo urbanístico, por iso non vamos a aprobar esta modificación, non vamos a aprobar irregularidades e non vamos a cambiar as reglas ao seu antollo. Gracias. Pero... Ben, fíxose público o anteproxecto da construción da variante de Porriño a Vigo da 52. Bueno, o que é a prolongación, non? Porque hoxe en día a 52 remata aquí en Porriño e logo xa emboca a 55 dirección Vigo, non? Bueno, pois dende o Porriño a Vigo queren facer un túnel que afecta gravemente a dos concellos que non son o do Porriño, gravemente a Mos no seu inicio do túnel e a saída en Benbrive en Vigo, pero o Porriño non está exento dese enlace, no? Que na zona, decimos na moción, na zona da Malladoura, os Currás, a zona da Rúa Lugo. Ben, ainda hai unha excepción que é menor, pero hai unha excepción ao fin e ao cabo. O Concello mirei que presentou alegacións, bueno, por certo, son as alegacións bastante sinxelas, abordan a cuestión que o taluz desa ampliación eliminaría un vial de acceso nesa zona e xustifican que un vial principal de escape de cando se corta o tránsito na avenida de Madrid, digo, na avenida de Galicia, por eventos culturais, un domingo bueno, non? Bueno, pode motivarse a xustificación que sexa, pero é certo que elimina ese vial e quedaría moi próxima a vivendas que están ahora mesmo ao carón desa autovía A52 e, por certo, tamén a máis non conta coas barreiras de protección acústica necesarias. Pero nós o que pedimos é que, aínda que a Comunicación con Vigo actual non é a máis adecuada, indo pola autovía, a 55, justifícase no proxecto alta incidencia de accidentes, unha sismicidade dese vial non acorde a unha vía de alta capacidade, pero hai unha alternativa que é a AP9, que ten un enlace aquí en Torneiros, por certo que carece
ese enlace de Torneiros directo á autovía, que podía aproveitarse, donde ten unha alta capacidade e ten un tránsito bastante por debaixo do que se debía ter unha vía de alta capacidade que comunica o norte de Portugal con Vigo. En este caso, podía comunicar todo o tránsito que ven pola antigua A120 ou que ven pola A52 en dirección Vigo. Iso en tempo non supón tanto tempo de demora para chegar a Vigo e chegaría ao nudo de Puxeiros e aí hai un enlace directamente para a VG20 donde ten acceso hacia Navia, o tránsito que vai hacia Vigo, ou desvíase hacia Madroa e ten acceso por Teis ou Bos Aires en Vigo, e falta o acceso principal que é o central, modificando, entendemos nós, os enlaces de Puxeiros, que hoxe en día non son adecuados de enlaces entre vías de alta capacidade, pois pode mellorarse tamén o enlace hacia Vigo e utilizando a P9 polo seminario que é a entrada actual e histórica de Vigo. E tamén habría que modificar os enlaces de Sanguiñeda para ter un tránsito máis fluido e eliminar eses puntos negros de acceso e saída nas vías de alta capacidade que hoxe en día acontece na zona do Costilleta. Tendo isto en conta, nos pedimos na moción que se rexeite por parte do Pleno. Consideramos que é necesario que haxa un posicionamento claro desta corporación respecto a este proxecto. Pedimos que se rexeite en base ao que dicíamos antes, en que hai unha vía alternativa que é a P9, que a alternativa proposta é demasiado lesiva no territorio, e non me limito ao territorio do Concello de Porriño, o territorio da nosa comarca, e comprende Vigo e Mos. Por tanto, instamos a que o Concello de Porriño aprobe esta proposta de rexeite e comunique este acordo de rexeitamento ao Ministerio de Transportes e Mobilidade do Estado español. Ben, en relación a esta moción, en comisión informativa, pois presentamos unha emenda para que se incluísen unha serie de propostas de acordo. Pois entendemos que máis alá pois, de manifestar o rexeitamento do documento técnico que está aprobado provisionalmente, entendemos que temos que propoñer medidas en sentido positivo e que podemos ir un pouco máis alá, como, por outra maneira, pois tamén se desprende do contido da propia moción. Así entendemos que, como medida máis rápida, pois tamén procedería neste caso solicitar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostenible a liberalización inmediata da peaxe do tramo do Porriño-Puxeiros da autopista P9 que transcurre alternativamente á autovía A55, demandar tamén neste caso do Ministerio que propoña tamén novas alternativas polo carácter que acaba de señalar o compañero Pedro Pereira de a lesividade que pode causar este proxecto. Entón, que se propoñan novas alternativas ao trazado proposto pola grave afección que provoca os efectos de buscar unha solución definitiva e a longo plazo e, finalmente, pois exixir do Goberno do Estado a apertura dun período de interlocución, tanto institucional como técnica, con todos os concellos afectados para definir a actuación de modo que sexa efectivamente respetuosa co territorio, socialmente viable e que supoña unha infraestructura axeitada e segura para a mobilidade da zona. Por lo tanto, entendemos que procedería, neste caso, incluir estas propostas de acordo. No caso de que o grupo propoñente teña ben incluílas, votaremos a favor da moción, senón, non apoiaremos a mesma. Bueno, pois o PSOE xa anunciou na comisión de que iba a votar en contra, porque nos parece que tanto o BNG como o Partido Popular están aquí
politizando un asunto que a hemeroteca os define, a hemeroteca os sitúa e os postula, porque vou a repasar un pouquiño. Xa no 2014 o BNG, no Congreso dos Diputados, recriminou a señorita Ana Pastor, sendo ministra de Transporte, que non levase a cabo nin o túnel, nin a gratuidade do peaxe da AP9 desde o tramo de Torneiros a Vigo, neste caso. E, en concreto, pedían a gratuidade para os camións solo. Xa, no 2014, vostedes, o BNG, o Bloque Nacionalista Galego, recriminaban a Ana Pastor que non se fixo o túnel e presumían, por certo, o Lalla Rodil, presumía de que a idea era súa, a do túnel e a gratuidade da peaxe. Partindo por aí. 2018, o alcalde do Porriño, actualmente daquela líder da oposición, cando se fixo o cambio de goberno, exigíalle a Abel Caballero e o goberno central, a Ábalos, en aquel momento, que se fixese o túnel para mellorar a seguridade da A55. Me pregunto eu, que cambia? Que túnel era ese? Porque o proxecto era moi parecido. Hasta a señora Nidia Arévalo, que agora se pon moi furiosa defendendo este asunto e os veciños, daquela época justificaba o túnel nesta mesma rolda de prensa afirmando que era bo urbanísticamente para Mos porque non se iba a destrozar tanto. E agora cambiamos, despois de 7 anos, cambiamos de tercio porque a vostedes o que lle molesta é que o proxecto o faga o Partido Socialista, o Goberno Central, e ademais vostede remataba esa rolda de prensa dicindo que era un proxecto bo do túnel para a conectividade cos polígonos industriais e para as empresas. Por tanto, cando se fala, hai que ter un poquinho de memoria e despois non vir aquí a facer, actos partidistas e do que intenta sacar rédito electoral. O BNG me extraña, solo respeto ao máximo o BNG, pero me extraña esta postura de seguidismo do Partido Popular de Mos, porque é unha postura do Partido Popular de Mos. E, sobre todo, porque no PSOE de Porriño, no PSOE de Mos, non do digo, de PSOE de Porriño, PSOE de Mos, estamos moi ben asesorados por inxenieros na materia. E nos aseguran que, evidentemente, hai afectados, os cuales temos que defender seriamente, sin fazer política barata, porque aquí se asegurou, incluso, que os enlaces iban a empezar en Cans, se asegurou en esas reunións informativas que fixo a señora Nidia Arévalo, acompañadas do voceiro SOE Mos, que iba a empezar en Cans, incluso. Ese túnel. Se asegurou. Tamén se asegurou de que non iban a pasar os camións por ese túnel. Mentiras. E o que fixeron foi encrespar o ambiente e que a xente, evidentemente, cando escuta isto, evidentemente, ponse a firmar. Solo por sensibilidade. E a verdade, explícanme iso nunha reunión informativa, porque de técnica tiña pouco, porque non estaba acompañada de técnicos, e evidentemente firmaría esa petición. Pero non estaba seriamente contemplada. Decíanse que se iban a derrubar 100 vivendas, ahora se son 25. Xa miraremos o proxecto de construción, despois de resolver as alegacións, cantas se tiran, tristemente. E hai zonas afectadas. E falalle un concelleiro que é de Cans, que sabe o que son os daños de afectacións de autovías, carreteras nacionales, e sabe o mal que se pasa. E a solución da AP9 gratuita aquí en Torneiros, pois vostedes sabrán, pero a mí me parece que mandar por un sitio inseguro e irresponsable, desviar o tráfico por aí. Ustedes imagínense a un traballador do polígono industrial de Budiño collendo a rotonda Costilleta para volver para atrás. A intersección. Sí, ten que ver. Se os traballadores do polígono queren coller o tramo gratuito da P9, por onde collen? Por la vía que tiene vía. Sí. Queren coller para Torneiros, para onde van? Como que non? Si queren coller a P9 gratuita? Como que non? Sí. Mire, vostede xa quedou retratado polo que dixo, está asesorado por ingenieros ou non, pero dixo que era partidario o túnel, sobre todo para o tráfico dos polígonos industriais. O sea que non veña ahora a dicir outra cousa. Está aí na hemeroteca, por moito que vostede me diga. O trasplazo gratuito da P9 significa 19 minutos de viaxe, mentras o túnel representará 9 minutos de viaxe. Por tanto, aí está o aforro de tempo, sobre todo. Vale, e quería decir algo máis. E a gratuidade do peaxe, Carlos,
ustedes, cando estuveron no goberno, o señor Aznar terminaba no 2023 a concesión dese contrato, e no ano 2000, 23 anos antes, ampliaron hasta 2048. Por tanto, e o criterio do goberno español, e vostedes o saben moi ben, por favor, Vanessa, por favor, vostedes saben moi ben que no 2048 vence ese contrato, está sendo estudiado pola Comisión Europea para declararlo ilegal, e vostedes son os culpables dese trato. Estamos de acordo, seguramente, PP de Porriño, PSOE de Porriño e BNG, en tramo debe ser gratuito. Seguramente nunca se debeu prorrogar ese contrato. Creo que estamos de acordo e así le vamos votando a favor no Parlamento Galego as 3 formacións para que ese tramo sea gratuito. Agora, cando vai ao Senado na época de Rajoy, no 2018, foi 3 veces ao Senado e o seu grupo político votou en contra 3 veces no Senado na legislatura de Rajoy para que se fixera gratuita ese tramo. Por tanto, eu creo, sinceramente, o túnel vai ser un adianto para toda a zona, para toda a zona metropolitana, para Porriño, para Vigo, para Mos, se non tempo. Ahora estamos con este debate, respeto calquer postura e, sobre todo, o que máis me preocupa son os afectados, porque son dunha zona onde hai afectacións por paso de autovía e iso é importante, que se coloquen vallas antisonoras donde se ten que colocar, que se fagan bons enlaces despois de estudiar todas as alegacións que se fixeron, que seguramente moitas teñan razón e haya que rectificar certos puntos. Gracias. Ben, eu non vou gustar máis da hemeroteca porque non é preciso. Do que falamos é que o Benegal leva anos, e moitos anos, pedíndolle aos distintos gobernos, sexa o Partido Popular como o Partido Socialista, que libere, en unha cuestión nova, que libere a P9. No seu conxunto, non só o tramo de Porriño Vigo ou de Tui Vigo, senón no seu conxunto. E se hoxe en día pagamos o pago ao Estado e hai as bonificacións en base, en parte, a presións que o Benegal ten exercido cando tuvo opción de facelo nos orzamentos do Estado ou nos apoios políticos do Estado español. Pero, o concreto, que eu non metí máis aspectos na moción para non desviar o asunto, no? Pero, bueno, non sei se estaríamos de acordo en incorporar un dos puntos desta emenda, que sería, porque coincide que o que nos plantexamos sempre, e están aí as hemerotecas que non vou mencionar, sobre a gratuidade da P9 no seu conxunto, non só este dramo. Non estamos a día de hoxe a favor de ninguna alternativa ao proxecto actual. Estamos a favor de que se estudien a modificación dos 2 enlaces, tanto no Porriño como na zona de Puxeiros en Vigo, para que haxa unha mobilidade entre vías de alta capacidade máis acorde e os súas radios de conexión sexan de acordo aos estándares destas vías de alta capacidade que hoxe en día non cumplen. Pero tamén quero poñer sobre a mesa unha cuestión. Este túnel só resolve unha cuestión moi concreta, que é o tránsito que chega ao punto do Porriño e vai directamente ao punto do seminario, que é a entrada na zona urbana de Vigo. O tránsito que veña de Tui, que non teña outra alternativa, porque non a ten, sino se libera a P9, ven de Tui ou ven de Ourense, que chega ao Porriño, se quere ir para Pontevedra, se quere ir para Navia, díxelo antes, ou quere ir para a zona de Rande, para entrar en Vigo pola zona norte, ten que chegar a Bembrive e subir a Puxeiros. Se o ministro de Transportes dice que liberar a P9 sería logo unha gincana de cara a Vigo, eu pregúntome, o tránsito que chega polo túnel da P9 novo, que chega a Bembrive, a súa subida hacia Puxeiros para ir para Navia ou para ir para Rande, iso non é unha gincana. Ese tránsito de ir para arriba, iso está resolto? Non está resolto. Por tanto, o que hai que facer é vir a vía de capacidade que ven de Ferrol e chega a Tui, nos 2 enlaces que hai en Puxeiros, habilitar a mobilidade e logo mellorar o enlace dende aí hacia Vigo.
hacia Vigo, no sistema que consideren. Porque o outro non libera o tránsito a alta densidade de tránsito que hoxe día é na 55. Libera parcialmente só aquele tránsito que quere ir a Vigo, polo centro. Porque o outro sobrecarga outras vías que de Bembrive Puxeiros. Por tanto, non ten justificación. Xa non se nos acusa de seguidismo no Partido Popular, creo que é non coñecer a historia política do bloque. Agora, eu non quero entrar nin responder dicindo quen sigue a quen. Pero aquí sí hai unha teima da cidade de Vigo para procurar chegar do Porriño a Vigo, ao seminario, en 4 minutos. E meter todo o tránsito no centro de Vigo. O Vigo vai abrir e ampliar a Avenida de Madrid para ter máis espacio para logo dentro distribuir o tránsito local hacia os dos extremos. Teis ou Colla ou Navia. Non vai facer. Vai retornar o tráfico para arriba. E non vou repetir máis. Creo que esta moción ten sentido para fazer chegar dentro do Concello do Porriño o rexeitamento que nos entendemos debe producirse a este documento. E liberar, cando falamos de alternativas, cando falamos de rexeitamento, na mesa está liberar o asunto da peaxe na P9. E mellorar neses enlaces sería aproveitar para mellorar o enlace que hoxe en día sí que se carece de Torneiros coa autovía. Torneiros comunica coa autopista, coa autoestrada. A A55 comunica coa autoestrada, pero a A55 non pode sair en Torneiros, ten que sair ou na Casilla ou ten que sair na Costelleta. Aí, a axilidade do Ministerio de Fomento non é tal. Contéstanos unha pregunta nosa dicindo que o sistema ten que resolverlo o planeamento urbanístico municipal. Manda truco. Aí aproveitaríamos tamén para esa solución que así nos interesa a nós. A Vigo non interesa, pero a nós sí nos interesa esa comunicación en Torneiros coa autovía. Aceptamos, remato, a emenda primeira da liberalización. As outras dúas non. O Partido Socialista sobre as enmendas tamén quería recalcar dicindo, por suposto que estamos de acordo ca unha, a liberalización do peaxe nos parece que é necesaria e se o Partido Popular non hubiera feito que fixo no seu día, pues estaríamos hoxe en día con la rescatada e totalmente gratuita. Vamos a apoiarla, pero as outras dúas desde logo non o vamos a apoiar. E a moción do BNG de rechazar o túnel tampouco. Por tanto, ou se votan por separado as enmendas ou non sei como vamos a fazer. Bo día. Ben, vou dar lectura á moción que presentamos no contexto da celebración do Ano Castelao 2025. Podemos afirmar sen ningún xénero de dúbidas que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é a principal figura política e cultural da historia contemporánea da Galiza, unha condición que deriva dunha traxectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galiza e a militancia no internacionalismo solidario. Todo o pensamento e a obra de Castelao emana do seu compromiso político e social que o levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego, primeiro nas Irmandades da Fala e máis tarde, xa no período republicano, coa fundación do Partido Galeguista. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xustiza e liberdade do pobo galego. Nos anos 20, a súa actividade centrouse no ámbito cultural, con creacións senlleiras como Cousas ou o álbum e a exposición Nós, e mediante a participación en iniciativas como o grupo Revista Nós,
o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30 asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República entre 1931 e 33 e a partir de abril de 1936. Neste período centrou grande parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto de Autonomía, finalmente aprobado no plebiscito popular o 28 de xuño de 1936. Un estatuto que non vía como punto de chegada, sino como primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno de Galiza. Por este firme e inquebrantable compromiso co seu país, Castelao tivo que pagar un alto prezo, primeiro co desterro a Badaxoz, decretado polo goberno dereitista de Lerroux, a partir do golpe de Estado fascista de xullo do 36, momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana e da Galiza, sufrindo unha persecución implacable materializada nun expediente de responsabilidades políticas, no espolio da súa casa e dos seus bens, nunha multa de 75.000 pesetas que tivo que pagar a súa familia e na depuración como funcionario público. A persecución e o asesinato dos principais liderais do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos seus, marcou fondamente a Castelao. Por iso, a partir de xullo do 36, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crimes da ditadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das vítimas da represión franquista. Dese empeño xurdiu a escolla do 17 de agosto, data do asesinato do seu grande amigo Alexandre Bóveda, como Día dos Mártires Galegos, Día da Galiza Mártir. Deste mesmo compromiso naceron neses anos de guerra e exilio os álbums da guerra, Galiza Mártir, Atila en Galiza e Milicianos, as campañas de propaganda na URSS, Estados Unidos e Cuba e o asentamento definitivo con Virxinia Pereira en Bos Aires a partir de 1940. Malia a derrota e a enfermidade que o consumía, pouco a pouco, aínda tivo azos para impulsar a creación da Irmandade Galega, para publicar o libro Sempre en Galiza e outras obras como Os vellos non deben de enamorarse ou As cruces de pedra na Galiza, para promover a fundación do Consello de Galiza, do que foi o primeiro presidente, para pronunciar discursos históricos como o Alba de Gloria, e para defender por todos os medios a aprobación definitiva do Estatuto Galego polas Cortes da República, obxectivo que non chegou a ver realizado plenamente. Toda a súa vida e a súa obra, depositada na maior parte no Museo de Pontevedra pola vontade e empeño persoal de Virxinia Pereira, constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar unha das persoas máis senlleiras da historia de Galiza. Temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, á súa obra e ao seu compromiso político que constitúen unha unidade indisolúvel. O primeiro presidente de Galicia foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao ao longo da súa vida e en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política ao servicio da nación e do pobo galego. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada de Castelao, ensalzando o creador e o artista xenial e atacando, ocultando ou minimizando a súa trayectoria e obra política. Continuar con esta visión distorsionada, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, utilizalo como estandarte en contra dos ideais que defendeu, constitúe unha fraude histórica e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Cando se veñen de cumprir 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galiza e da fundación do Consello de Galiza, considerado o primeiro goberno galego, e sobre todo cando se cumpren 75 anos do seu pasamento en Bos Aires, o Grupo Municipal do Benegado Concello do Porriño presenta a seguinte proposta de acordo. Primeiro, solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o reconocemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como primeiro goberno galego da etapa contemporánea. Segundo, apoiar a declaración apoiar a declaración do ano 2025 como ano Castelao
Terceiro, instar o Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística e literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario. E, por último, mudar o nome da rúa Pío XII pola de Rúa Castelao para así facer perdurar a súa figura na memoria do Porriño a través do rueiro municipal. Ben, esta mesma moción pois xa viu o anterior pleno, o pleno do mes de xaneiro. Nese momento pois non se debateu a mesma porque non se votou a favor da urgencia por parte deste grupo municipal. Hoxe volves a presentar novamente aquí esta moción con un punto pois novedoso, que é o último que acaba de sinalar a compañera Miria, que é mudar o nome da Rúa Pío XII pola Rúa Castelao. Descoñezo, digo sin ningún tipo de acritud, que obxeccións pode ter o BNG a que se cambie o nome dunha rúa tan emblemática aquí no Porriño como é a Rúa Pío XII. Máxime cando aquí no Porriño pois xa dispoñemos, como xa se dixo en comisión informativa, de unha rúa Castelao para homenaxear pois evidentemente a este ilustre galego. Dentro un primer momento, en este tipo de cuestións de Castelao, o BNG pois pretende sempre afastarse do consenso e politizar a figura de Castelao. E isto fai ante a declaración por parte da declaración do Goberno galego como o ano 2025 como ano Castelao. E isto puxose de manifesto, en primer lugar, cando o mesmo día que a Fundación Castelao convocou a toda a sociedade galega para homenaxear ou para realizar un acto de homenaxe, o BNG o que fixo foi contraprogramar este acto e fixo o seu propio acto en Pontevedra. En segundo lugar, así tamén o demostrou no Parlamento de Galicia cando se negou a aceptar unha declaración institucional que era baseada nun texto da Fundación Castelao. Evidentemente, Castelao non é patrimonio do BNG, é unha figura fundamental da nosa cultura, da nosa lingua, que merece ser lembrada e que merece ser homenaxeada por todos os galegos, pero fora de reivindicacións políticas e partidistas. En relación ao que as propostas de acordo do tema da moción, evidentemente nós estamos de acordo na moción que se fai, en relación a votar a favor da declaración ou apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao, que pretende, pois evidentemente, como dixen, homenaxear a este ilustre galego pois fora de calquer intento de politización da súa figura. Pero o que non estamos a favor é recoñecer ao tema de Castelao como o primer presidente de Galicia. O primer presidente de Galicia foi o primer presidente que foi elixido democráticamente. Ca chegada da democracia, todos os galegos e todas as galegas pois acudiron ás urnas e daí elixiuse o primer Parlamento de Galicia. E os membros dese Parlamento foron despois o que elixiron o primer presidente de Galicia. Por lo tanto, nós en esta cuestión evidentemente non estamos de acordo, non vamos a apoiar esta moción. Empezaba moi rápido. O PSDG recoñece e valora a figura de Castelao, de Alfonso Daniel, evidentemente, como unha figura clave na historia de Galicia, tanto no eido do exercicio político como tamén no artístico, non cabe dúda. E parte do seu pensamento e da súa entrega a defender unha Galicia avanzada, moderna, democrática e afastada dunha cerrazón endémica, pero centrada na importancia da súa propia cultura ancestral como un feito diferencial e enriquecedor. O Partido Socialista, que recordar o BNG, que aquí certificados de galeguidade non hai nadie que os poida repartir, que a súa formación política tampouco existía cando viu Castelao, evidentemente, pode quedar certa semente, pero non se pode identificar nin con un partido, nin con as siglas, nin con ideas, en este caso. Xa que transcende a máis alá do que dicen vostedes. Despois do falecemento de Alfonso Daniel, o rei de Castelao, o Consello de Galicia continuou a súa actividade no exilio, pero a información sobre os seus sucesores na presidencia é escasa, é pouco documentada,
E o Consello de Galicia foi unha institución creada no ano 44 en Montevideo por deputados galegos exiliados co objetivo de representar a continuidade legítima do autogoberno galego durante a ditadura franquista. Inda que Castelao, si que é certo, foi o seu primeiro presidente, non hai datos precisos sobre quen asumiu a presidencia tras a súa morte e é posible que a falta de recursos e a dispersión dos membros no exilio dificultasen a continuidade efectiva da institución. O Partido Socialista está de acordo ca moción, só vai poñer un punto a añadir, se o apoiades, apoiarémola, que é que se promova un estudio xurídico sobre a construción do goberno de Galicia no exilio, de xeito que quede establecido e difundido a conformación dos primeiros pasos para a gobernabilidade democrática de Galicia e a figura de Castelao como artífice do mesmo. Sin incluídos iso, non temos ningún problema en apoiar. Bueno, con respecto á intervención que fai o portavoz do Partido Popular sobre a moción que presentamos sobre a figura de Castelao, pois, bueno, dos 4 puntos que se propoñen que se ciñan a apoiar o que xa fixo o seu partido na Xunta de Galicia, que é apoiar a declaración do ano 2025 como ano Castelao, pois, bueno, entendemos que son uns mínimos que dai partíamos, non? Eso xa contábamos con isto. Entendemos que a complicación que lle pode supoñer o reconocer a Castelao como primer presidente de Galicia precisamente porque de fondo está a esencia desta moción que o Partido Popular non deixa de querer agochar a parte política da figura de Castelao e no seu argumento viu dándonos a razón nese énfase que fai o Partido Popular por sombrear a figura de Castelao en cuanto a súa participación política, non? Sorprende que nin siquiera o punto número 3, que fala de impulsar unha programación propia, bueno, celebramos que se teña inaugurado unha exposición recientemente no Centro Cultural da figura de Castelao, pero é promovida pola Xunta de Galicia e nós o que pretendemos é un mínimo máis de interese e de impulsar a nivel local esta figura, non? E en cuanto a proposta local de mudar o nombre da rúa de Castelao, esa rúa de Castelao, entendo, o portavoz do Partido Popular pode indicar onde se encontra a rúa Castelao actualmente no Porriño. Carlos, ahora. O novo rueiro municipal, donde ven recollidas, entre outras, a rúa de Castelao, é unha proposta que, bueno, no seu momento nos consideramos que carecía de rigor, carecía tamén de respecto lingüístico, porque, bueno, non foi correxida ortográficamente, e presentamos alegacións porque víamos eivas importantes, non? Bueno, xa se ten falado delas noutros plenos e non me quero agora estender en eso. Bueno, falamos sobre todo do problema dos viais dos polígonos, de evitar, digamos, a toponimia rica e variada que temos nas parroquias e a falta tamén de participación cidadá neste traballo que podería ser tan enriquecedor. Pero unha das eivas que ten que ver co que eu estou falando era de significar nomes de persoas relevantes con rúas que teñan certa tránsito e importancia na vila, por aplicar un criterio de categoría e importancia nunha proposta de nova denominación das rúas. Entón, cando estamos falando de cambiar a rúa Pío XII, pois facémolo porque, bueno, primeiro, a enumeración do rueiro municipal que foi aprobada definitivamente hai un ano, pois aínda non foi efectiva.
non sei, logo lles pregunto a ver que xestións teñen feitas sobre isto, non sei se se ten comunicado o INE ou a Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos, se ten informado as persoas afectadas do cambio de residencia, que pensamos que non, un ano despois. Pero, en concreto, a Rúa Pío XII, que preguntaba, por responderlle o portavoz, que preguntaba que interese tiñamos nós en cambiarlle o nome a esa rúa, pois recordamos que é a segunda vez que traemos unha proposta para cambiar a Rúa de Pío XII, fixémolo hai 2 anos, propoñendo cambiarla pola Rúa Antonio Paz Valverde, pois pola súa importancia como fundador e director da Coral Polifónica do Círculo Recreativo, pero tamén como pioneiro na renovación da canción galega de factura culta. A persoa o Papa Pío XII, que foi coñecido polo seu controvertido papel na Segunda Guerra Mundial, encubrindo crimes antisemitistas do réxime nazi e de alguma maneira legitimando tamén a dictadura de Franco cando amenazaba coa excomunión aos católicos que apoyasen a ideoloxía comunista e marxista, pois non nos parece que sea unha rúa que teña que estar no centro do Porriño e, no contexto de ensalzar a figura de Castelao, parecenos que é unha proposta que ten que tería moita mellor acollida e que a xente aceptaría de moita millor gana que estar nomeando a este Papa que non ten ningún interese e que casi ofensivo pois que siga nomeando a rúa. Pero, vostedes cando fixeron o rueiro municipal fixeron o dese xeito sen contar con ningún tipo de participación e perpetuando nomes como do Papa Pío XII. Con respecto á proposta do Partido Socialista, creo que se rematou. Non vamos a aceptala, que sería necesario que, desde a comisión que se presentou esta moción se nos participara, se houbera o ánimo de querer apoiar esta moción e non vamos a apoiarla, mantemos a moción como está. Gracias. Ben, no contexto esta vez do día do 8 de marzo, pois presentamos esta moción, como tamén ven sendo habitual, levamos anos presentando mocións polo 8 de marzo, levamos anos sin pornos de acordo distintos partidos políticos, porque de fondo hai diferenzas que son, eu penso que insalvables. Paso a ler a moción, que neste caso fai unha proposta concreta tanto para a Xunta de Galicia como para o Concello do Porriño. O feminismo, máis que nunca, neste inicio de 2025, é unha necesidade para responder ao rearme do machismo e o avance das posicións máis reaccionarias e mesmo fascistas ao longo do planeta. Hai xa máis de 100 anos que o 8 de marzo comezou a recoñecerse e consolidarse como unha data internacional de reivindicación e loita pola igualdade de dereitos das mulleres e a forma de honrala e impulsar avances concretos para que os dereitos legislados sexan dereitos reais. Na última década, a forza do feminismo fixo que se introduciran cambios legislativos e un proceso de toma de conciencia colectiva que nos fixo avanzar posicións. Mais hoxe vemos con preocupación o avance de posicións e medidas abertamente retrógradas no ámbito social ou institucional, con consecuencias que agravan a desigualdade e mesmo cuestionan a existencia da violencia machista que ameaza as nosas vidas. Hoxe vemos con preocupación novos mecanismos de compra-venda de alienación dos nosos corpos e das nosas vidas, o fortalecemento da manosfera ou as consecuencias da concatenación
das crises das mulleres galegas que seguen a ter en termos globais peores indicadores no ámbito socioeconómico e soportando o desmantelamento dos servizos públicos, especialmente no ámbito da dependencia e da conciliación. Así, a fenda salarial continúa a sobrerepresentación das mulleres nos tramos de menores ingresos, a infrapresenza nos de maiores ingresos. Aínda que aumentou a poboación feminina ocupada, hai unha terciarización dese aumento e a xornada parcial continúa sendo unha característica do emprego feminino. Podemos afirmar que a última reforma laboral non fixo máis que afondar as fortes fendas xa existentes entre homes e mulleres. Ademais, aumenta a desigualdade das pensións e todos estes factores fan que permaneza a situación da feminización da pobreza, mesmo aumentando a fenda entre homes e mulleres. O feito de que haxa innumerables dereitos e medidas recollidas no marco legislativo que logo non se cumpren na vida diaria debe facernos reflexionar sobre a necesidade de que se muden e actualicen as ferramentas para os facer efectivos. Por iso, a reivindicación do 8M debe apostar por ferramentas concretas e fuxir de declaracións de intencións, dar cabida ás demandas do feminismo galego e empregar o autogoberno para avanzar en dereitos. Fronte ao conformismo e a declaración de intencións, fronte á tentación de quen aproveita a vaga reaccionaria para rebaixar a exixencia ás institucións, propoñemos a creación dunha valedoría de igualdade como órgano de defensa cidadá perante situacións de discriminación, directa ou indirecta, por razón de xénero, con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sancións para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. Para situar a Galicia nos máis altos estándares de promoción da igualdade e de loita contra a discriminación por razón de xénero, faise preciso avanzar na constitución de organismos públicos independentes que velen polo cumprimento e garantía dos dereitos xa recoñecidos formalmente na legislación. De maneira específica, faise preciso abordar esta cuestión no sector privado, toda vez que non existe unha autoridade independente análoga a que si ten por natureza a defensa dos dereitos da cidadanía fronte á administración. Este papel que cumpren as valedorías ou defensorías do pobo tamén en Galiza circunscríbese en exclusiva ao ámbito público, non tendo encomenda algunha sobre as situacións de discriminación que se produzan no sector privado. Por iso é necesaria unha valedoría da igualdade, entendida como autoridade independente que asesore e asista a cidadanía diante de posíveis actuacións de discriminación, directa ou indirecta por razón de xénero, que se produzan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación como as que continúan a rexistrarse aínda hoxe en moitos ámbitos. O futuro é exixente e nós temos e debemos selo reafirmando o apoio ás mobilizacións do feminismo galego e propoñendo avances para facer unha Galiza máis feminista. E por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do BNG somete a debate a aprobación do Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. A primeira, que a Corporación Municipal do Concello do Porriño reafirme o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base. A segunda, a Corporación Municipal do Concello de Porriño que demande á Xunta de Galicia o impulso dun proceso con ampla participación social e institucional para a aprobación por lei antes de remate do ano 2025 dunha valedoría da igualdade, autoridade independente de defensa cidadá que asesore e asista diante de posibles actuacións de discriminación directa ou indirecta por razóns de xénero que se produzan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendación que poñan fin a situacións de discriminación con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. E terceiro e último, a creación do Consello Municipal da Muller do Porriño, un órgano de carácter consultivo integrado por representantes de entidades
e grupos feministas e de mulleres, representantes de grupos políticos e secretarías da muller dos sindicatos con representación no Porriño. Entre as súas funcións dos consellos locais serían estudar e emitir informes sobre os temas que se consideren de interese para a muller, denunciar situacións de discriminación que se produzan de cara á muller e propoñer actuacións para a igualdade no municipio, así como fomentar a participación social das mulleres e a solidariedade. Este ferramenta dos consellos municipais veñen recollidos na Lei de Administración Local da Galiza e sería un pouco crear un enfocado exclusivamente ao ámbito da muller para donde huberá esta representación de persoas que pertencen a asociacións e mulleres tamén libres, independentes, que non teñen por que estar circunscritas e nas que se mellore, digamos, o diálogo e a interlocución coa administración local. Ben, en relación ao punto de acordo no que se solicita a creación dunha valedoría de igualdade, o primeiro que teño que decir, eu creo que a Xunta de Galicia, polo menos nesta cuestión, ven demostrando ao longo de todos estes anos o seu firme compromiso pola igualdade, a loita contra a violencia de xénero. Creo que este compromiso incondicional cada vez é máis forte, xa se constata na nova estrutura do goberno galego, coa creación de dúas direccións xerais, como todos sabemos, a Dirección Xeral da Loita contra a Violencia de Xénero, onde Galicia se converte, neste caso, en un referente a nivel estatal, creando un departamento específico neste ámbito, e despois coa Dirección Xeral de Promoción da Igualdade. En relación ao tema do Consello Municipal da Muller, no propio quinto plan de igualdade que xa se aprobou aquí neste pleno, pois xa se contempla a creación dunha figura dun Consello interdepartamental para facer seguimento ao cumprimento do plan e tamén para facer actuacións que sexan necesarias. Eu creo que o Consello Municipal da Muller vai tamén así neste ámbito e considero polas comunicacións que tivemos con outros concellos en relación en donde xa contan con este Consello Municipal da Muller, o que nos trasladaron que en moitos casos é unha figura pouco efectiva. Por último, eu creo que está moi ben pedir este tipo de cuestións, creacións de valedorías de igualdade, creacións de Consello Municipal da Muller, pero moitas veces parece que nos quedamos solo niso, nun feminismo de cara á galería, porque a semana pasada houve ocasión en donde o sindicato nacionalista Atiga fixe unha caricatura, un cartaz da consellera de Política Social, e o Bloque Nacionalista Galego nesta cuestión non dixo absolutamente nada, mirou para outro lado. A súa propia portavoz nacional non só non condenou esa cuestión en donde se incluía tópicos machistas absolutamente deleznables, non só non condenou, sino ni siquiera pediu que esa cuestión se rectificase. Por lo tanto, está ben pedir este tipo de figuras que se creen en valedorías de igualdade, Consello Municipal da Muller, pero creo que moitas veces temos que ser moito máis coherentes con este tipo de cuestións e non estar dando continuamente leccións de moralidade nesta cuestión, senón vemos como últimamente está pasando a estes que solo se consideran eles feministas e que solo eles teñen a razón dentro deste ámbito, despois vemos o que se publica aí en relación a todo este tipo de cuestión. Por lo tanto, nós creo que nesta cuestión do feminismo hai que abandonar calquer tipo de confrontación política nesta cuestión, hai que non estar sempre mirando a palla no ollo alleo e non a viga no propio e, polo tanto, se seguimos por ese camiño, evidentemente non vamos a conseguir nada e, polo tanto, nos consideramos que
non sería, neste caso, necesario nin a creación da Valedoría de Igualdade nin a creación do Consello Municipal da Muller, pois algo mellor opinión ao respecto, evidentemente, é noso que sí, desde aquí reafirmamos o noso compromiso coa loita feminista, non temos ningún tipo de problema tamén a apoiar calquer tipo de movilización que se faga ao respecto, nada máis. O Partido Socialista creemos que todos os avances en igualdade na historia democrática do noso país viñeron da man do socialismo, precisamente, dende o permiso de paternidade até as dúas leis de introducción voluntaria do embarazo, dende a lei contra a violencia de xénero, a lei de igualdade ou de dependencia. A igualdade para o PSOE é un principio fundamental. O noso proxecto de goberno é incluir a igualdade como eixo prioritario en todas as áreas, dende a reforma constitucional até o deporte, pasando pola loita contra a violencia de xénero ou os dereitos sexuais e reproductivos. Os países máis igualitarios e cos índices máis elevados de participación equilibrada por sexos na toma de decisións tamén son os máis desenvolvidos e os que obteñen mellores resultados económicos. Aínda que temos avanzado, queda moito camiño por recorrer para cadar unha igualdade real. Entre os principais compromisos dos socialistas atópanse erradicar a violencia de xénero, apostamos por unha economía de igualdade, tamén queremos unha democracia paritaria, a prostitución e a trata de seres humanos con fins de explotación sexual, para elo compre modificar o Código Penal co fin de sancionar a demanda e compra de prostitución e aprobar unha lei integral para abolir a prostitución, un sistema coeducativo que garante a igualdade entre todos os sexos e todos os niveis, e que incorpore os intereses, coñecementos e historia das mulleres no currículo. Necesaria tamén para protexer a dar ferramentas de defensa aos menores nos entornos digitais fronte a pornografía e incitación á prostitución. É unha administración feminista que implica todos os funcionarios e profesionais que prestan un servicio público teñan que ter formación suficiente para poder dar un trato igualitario e a debida asistencia aos administrados, administradas. O camiño cara a igualdade real e efectiva atópase con novos obstáculos como son o crecente negacionismo do machismo e oposición ás políticas feministas que ven dirixido dende a ultradereita e que o PP está a facer en moitos casos de operador necesario. Ante isto, temos que reforzar a protección dos avances acadados, facendo cumprir a lei e garantindo a súa execución. Nesta moción que presenta o BNG pide a creación dunha valeduría de igualdade que poida fiscalizar o sector privado. Isto é un órgano público que recibe as queixas da cidadanía en relación aos incumprimentos da legislación en materia de igualdade que poden facer empresas privadas e que teña competencia para poder facer recomendacións e asesoramento e mediación. En relación a isto, as socialistas non podemos opoñernos a que se reforcen os mecanismos de control de cumprimento das leis, pero creemos que esta proposta ten máis de demagoxia que de efectividade real por varios motivos. Primeiro, o nome de valeduría supón usar un termo que pode levar a error e confundirse cun órgano estatutario como é a Valeduría do Pobo, que entre as funcións específicas que lle atribúe a Lei 7/23, 30 de novembro da igualdade efectiva das mulleres e homes de Galicia están as seguintes. O Valedor do Pobo é a institución a que se asignan competencias para velar pola igualdade de trato e oportunidades entre mulleres e homes e pola erradicación da discriminación por razón de sexo. Correspondelle as seguintes funcións: prestar apoio ás persoas que poidan sufrir discriminación por razón de sexo para tramitar as súas queixas e reclamacións, constituirse a solicitude das partes en órgano de mediación ou conciliación entre elas con relación a violacións do dereito de igualdade por razón de sexo, excepto coas que teñan contido penal ou laboral, iniciar de oficio ou a demanda de terceiros, investigación sobre posibles situacións de discriminación por razón de sexo que revistan unha gravidade ou relevancia especiais, excepto as que poidesen ser constitutivas de delito. Nese caso deberá remitir o investigado a Fiscalía ou a Autoridade Judicial. Instar a actuación das administracións públicas que correspondan para sancionar as accións ou omisións que puidesen ser constitutivas de infracción administrativa en materia de igualdade de mulleres e homes, colaborar como defensor de pobo e coas institucións e organismos públicos equivalentes doutras comunidades autónomas e internacionais. Por lo tanto, non podemos asumir que este órgano teña unha denominación que poida levar a erro e crear confusión con órgano estatutario como é a Valeduría do Pobo, cuxa función é a de garantir o cumprimento dos dereitos humanos e supervisar a actuación das administracións públicas. Segundo a estrutura deste organismo, a moción non indica cal será a composición deste órgano, nin a cualificación ou rango dos seus componentes, tampouco a forma de deliberar ou de resolver.
Por outra banda, atribúe a este órgano unhas competencias moi limitadas que veñen a redundar o papel que deben xogar os CIM, asesorar diante dos posibles actuacións da discriminación directa ou indirecta por razón de xénero ou os servicios de orientación xurídica, asesoramento e asistencia xurídica diante das posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero ou os tribunais, investigación e mediación sanción para a promoción de garantía do cumprimento de igualdade. A maiores, para asegurar o cumprimento e impulso da igualdade de trato e de oportunidades e da loita contra a discriminación no acceso ao emprego, a formación e promoción profesional e das condicións de traballo en xeral, en especial as retributivas, o Goberno de España aproba 26 de xullo de 2023 a Orde TES /867/2023 do 22 de xullo, pola que se crea a Oficina Estatal de Loita contra a Discriminación no Organismo Estatal de Inspección de Traballo e Seguridade Social. A finalidade desta oficina é acadar a eficiencia de todo o marco normativo vixente en canto a igualdade. Entende este Goberno Central que este novo marco normativo require un adecuado sistema de control, vigilancia e exigencia do seu cumprimento para prever no posible actitudes discriminatorias no ámbito laboral e adaptar as oportunas medidas sancionadoras se fose necesario. Así, coa creación e posta en funcionamento da Oficina Estatal de Loita contra a Discriminación, optimizarase o necesario labor coordinador de todos aqueles esforzos Así, coa creación e posta en funcionamento da Oficina Estatal de Loita contra a Discriminación, optimizarase o necesario labor coordinador de todos aqueles esforzos e recursos destinados a garantir a plena aplicación do principio de igualdade de trato e de oportunidades no ámbito laboral e a ausencia de discriminación no acceso ao emprego. Por outra banda, reforzaránse as funcións de inspección de traballo sobre igualdade, establecendo como un eixo prioritario das súas funcións examinar o cumprimento da normativa en materia de igualdade. Deste xeito, en Galicia, o menosprezo ao papel da loita contra a igualdade comezou baixo a presidencia de Feijóo, suprimendo o Servicio Galego de Igualdade no ano 2010, e que culminou no señor Rueda. En primeiro lugar, quitándolle o rango de Secretaría Xeral das Políticas de Igualdade. En segundo lugar, desligando as políticas de igualdade da loita contra a violencia de xénero, dando a entender que a orixe desta violencia non é o machismo, a ausencia de igualdade entre mulleres e homes. Este novo organigrama, sumado á dependencia das políticas de igualdade da Consellería de Política Social, que nos devolve a unha visión totalmente asistencialista, carente da necesaria abordaxe integral das discriminacións por razón de sexo, fainos retroceder máis de 2 décadas na concepción das políticas de igualdade, defendendo así as mesmas teses que os seus socios da extrema dereita. Na cuarta Conferencia Mundial da Muller consolidouse o principio de transversabilidade, deixando claro que o principio de igualdade entre mulleres e homes nunca chegaría a facerse efectivo se a súa aplicación continuaba facéndose de maneira sectorial e illada. Pero esta aplicación do principio de transversalidade, as políticas públicas e nas actuacións levadas a cabo nos diferentes eidos da sociedade estaronse de ter unha aplicación plena. A aplicación da perspectiva de xénero avanza pero con lentitude. Dende o PSDG-PSOE, na liña da nosa continuada proposta dunha estrutura pública sólida e especializada para a defensa dos dereitos das mulleres en Galicia, insistimos na necesidade da existencia dunha Consellería de Igualdade, garante de igualdade como eixo vertebrador da actuación do Goberno galego, que además se estenda de forma transversal ao resto de políticas e áreas para a aplicación eficaz do principio de igualdade entre mulleres e homes de xeito transversal a todos os eidos da administración pública en unha ferramenta fundamental a creación de unidades de igualdade en todas as consellerías do Goberno de Galicia, así como a creación do Instituto Galego da Muller, organismo co que se conta no Goberno de España na maioría das comunidades autónomas e co que contábamos en Galicia ata o ano 2010, ano no que o Goberno do PP con Núñez Feijóo a cabeza fulminou o Servicio Galego de Igualdade. Dende o PSDG-PSOE temos unha emenda que vos fixen chegar e a proposta de emenda para esta moción de Benega sería a seguinte. O Concello do Porriño insta a Xunta de Galicia a crear unha estrutura pública sólida especializada en Galicia na defensa dos dereitos das mulleres e para iso debe asumir o compromiso de crear a Consellería de Igualdade, que garantirá que a igualdade entre homes e mulleres sexa un eixo vertebrador das políticas do Goberno galego e se dedicará de xeito especializado á defensa e promoción dos dereitos das mulleres en Galicia, coordinando toda a acción do Goberno galego en materia de igualdade.
Poñer en marcha as unidades de igualdade entre mulleres e homes en todas as consellerías do Goberno galego, coordinadas desde a Consellería de Igualdade, garantindo así a aplicación transversal do principio de igualdade entre mulleres e homes. E crear o Instituto Galego de Muller, recuperando así o senlleiro organismo público responsable da defensa da igualdade entre mulleres e homes en Galicia, fulminado polo PP no ano 2010. Gracias. Sí. Ben, empezo pola resposta á intervención da compañeira do PSOE, porque foi extensa e senón creo que me vou a esquecer. Ben, o sea, a nosa proposta mantémola como tal, é dicir, a figura da valedoría da igualdade non nos parece que dea pé a confusión. O valedor do pobo é unha figura que ten moita trayectoria no noso país e está amplamente e é popularmente coñecida. Mantemos esta ferramenta que non está desenvolvida na moción, porque isto é unha moción que pretende que a Corporación Municipal traslade a Xunta o impulso e a elaboración de unha lei. O sea, eu creo que ese traballo de redacción non nos compete o Concello do Porriño, senón definir se apoiamos ou non apoiamos esta proposta, pero eso corresponderálle á Xunta de Galicia se esta iniciativa prospera. Con respecto á mención que fai a eliminación da Secretaría Xeral de Igualdade, non apoiamos esta emenda porque non nos parece que a solución digamos administrativa a reorganización que fixe o Partido Popular na súa entrada á Xunta de Galicia sexa crear unha propia consellería. Efectivamente, como dixo o portavoz, xa existen dúas direccións xerais, pero para nos o grave foi efectivamente eliminar a Secretaría Xeral. Unha secretaría funciona de xeito transversal en todas as áreas do goberno e as direccións xerais non sustitúen ese traballo porque focalizan o traballo no ámbito concreto, sin entender que a violencia de xénero é unha cuestión transversal e que ten que ser tratada desde distintas disciplinas e que ten que ver con moitos outros servizos que se prestan desde a Xunta. Antes mencionaba na moción o feito da política de cuidados, a crise que temos agora mesmo na situación de dependencia que pretenden vostedes solucionar eliminando o traballo das traballadoras sociais e insinuando que elas forman parte do atasco que teñen coas axudas de dependencia. Por outra parte, con respecto ao que comentaba o portavoz do Partido Popular sobre a falta de efectividade deste Consello Municipal que se propón na moción, eu entendo que iso será, non sei a que concellos lle consultaron, porque é certo que este Consello Municipal non está creado en moitos concellos fora das grandes cidades, só se pode crear en concellos de máis de 20.000 habitantes, pero fora das cidades temos poucos municipios que o teñan funcionando, pero sí que nos parece que o seu funcionamento depende un pouco da participación precisamente dos axentes que estean en esa ferramenta. Non é sustituíble, Carlos, non é sustituíble a mesa de coordinación que vostedes contemplan no 5º Plan de Igualdade polo feito esencial de que o propio Plan de Igualdade non foi consensuado nin cos axentes sociais, nin cos axentes políticos, e ten que reconocerlo, entendo que sea duro, e ademais non está hoxe a Concelleira de Igualdade para poder responder con isto, pero foi en este mesmo pleno, supoño que se recordarán todas e todas que desde o BNG se propuxo a colaboración para elaborar ese plan de igualdade. A propia Concelleira aceptou esa proposta e, semanas despois vimos nos medios como presentaban ese plan rematado no que negaron, como é a súa práctica habitual, calquera colaboración e participación, e non só política, sino de outros axentes sociais. É moi necesario que exista un consello formado non só por Corporación Municipal precisamente para eso e precisamente porque é necesario coordinarse
co tecido social deste Concello. Non sei se vostede o sabe ou non, pero este ano volve a solaparse, faime gracia que comente que apoian as reivindicacións do feminismo e a organización das concentracións ou das manifestacións que se convoquen desde o movimento feminista e que é a segunda vez que o 8 de marzo a Marcha Mundial das Mulleres da Louriña vende solicitar o uso do espazo público para facer unha manifestación que xa é habitual en este Concello e que ven moita xente de outros concellos aquí, e casualmente o programa municipal solapa eses espacios e se ten que cambiar o percorrido que esta asociación pretende facer para aunar xente, digamos, na reivindicación desta data como unha data importante para conseguir os dereitos e a igualdade entre homens e mulleres. Entón, son desconocedores de eso, non sei se entendo que viven vostedes en outra galaxia, porque falan tamén de unha mesa local de violencia de xénero que xa facía Nelson hai 15 anos e que sigue exactamente igual, sigue sendo unha representación de la Guardia Civil, la Policía Municipal, el CIM, e vostedes e son capaces de decir con eso que eso é representativo e que falan vostedes con todo o tecido asociativo cando é unha mentira que coñece calquera que está un pouco enteirada de como están funcionando vostedes na área de igualdade, pero igual que en outras, non? O sea, traballan de cara a unha fotografía. E se non fora así, claro, que curioso que dicen que estamos... Son palabras grandilocuentes, pero que son discursos que son valeiros, non? O sea, vostedes perderon unha subvención europea para un centro de acollida de mulleres maltratadas que insistiron que se fixera no Porriño cando non cumplían requisitos e que non son nin conscientes da gravedade que ten ter perdido esa subvención, porque a súa insistencia en facela no Porriño é como se quixeran crear un campo de fútbol de erva artificial. As mulleres maltratadas da provincia de Pontevedra perderon ese recurso pola súa insistencia en facela no Porriño. Presumen tamén do CIM como un servicio que está funcionando tamén que aumenta o número de consultas que, o sea, a súa maneira de entender a igualdade é totalmente perversa. É totalmente perversa. Non podemos estar nunca de acordo en eso. Pero falan vostedes do aumento de consultas do CIM como unha nova positiva porque máis mulleres coñecen ese recurso, efectivamente, máis mulleres coñecen ese recurso, pero existen outras variables sociodemográficas que hai que ter en conta a hora de analizar isto. Si vou terminando. O que quero decir é que hai suficientes razóns como para entender que a súa política de igualdade non ten nada que ver nin co tecido asociativo nin coa representación política das forzas que aquí estamos, porque non esqueza que aquí estamos forzas da oposición que representan a un número importante de persoas que non os queren a vostedes no goberno e que non comparten a súa maneira de facer política. Veña. Ben, pois o que traemos hoxe o pleno para buscar o vosso apoio trátase dunha circunstancia que está acreditada e vostede como alcalde, antigo alcalde pleno, é consciente das dificultades que pasan no día a día cando xestiona unha entidade local menor como a de Chelo e saben moi ben que o Concello está obligado a aportar como mínimo o 25% dos impostos recaudados nese territorio según a lei de bases e a parte a maiores permite que a mesma lei permite que se contemplan outras achegas económicas de entidades supramunicipais como pode ser Diputación de Pontevedra ou Xunta de Galicia. As contas da entidade local menor de Chelo son bastante sinceras de entender. Teñen un presuposto de 90.000 euros anuais, dos cuales casi 50.000 euros se dedican a sueldos e dietas para os diferentes funcionarios que traballan para
a administración como para sobre todo un empleado que teñen e despois tamén, evidentemente, o alcalde pedáneo cas súas dietas, ¿no? Porque renunciou o sueldo, ¿no? Por lo que falamos con él. E o que se trata aquí é de que vostedes apoyen a moción socialista para que se leve a Diputación de Pontevedra a instar a que se cree, por exemplo, plans de emprego o plan concellos, que sempre se dedica ás entidades locales municipais, que se destine tamén ás entidades locais menores, que teñen todo o dereito do mundo tamén. E, por certo, que tamén xa se están impulsando en diferentes diputacións como Málaga ou Burgos, por exemplo, que incluso algunhas gobernan vostedes, ¿no? Por iso somos conscientes desta dificultades e vemos que hai que usted como alcalde e vostedes como grupo político teñen que pensar en botarlle unha man, ¿no? E non é capricho, porque fai 3 días saliu o informe do Consello de Contas sobre as entidades locales menores e precisamente Chelo presentaba no ano 21 que o ano que se fixo ese informe un aforro negativo de 90.000 euros en ese ano, ¿no? Por tanto, pídelle responsabilidade e que fagamos unha lucha en común para axudar ese territorio e nada, agradezo ya a atención. Gracias. Ben, pola nosa banda non imos a poñer ningún impedimento a que esta moción poida sair adiante. Iso sí, consideramos que, efectivamente, neste caso, é máis ben unha demanda que temos que dirixir ás diputacións provinciales e non en vano, pois, na exposición de motivos da moción do Partido Socialista, pois fala, en este caso, de plans específicos sempre en relación a deputacións provinciales, a de Burgos, a de Málaga, Xaén, Cáceres e Valladolid. Non temos tampouco ningún problema en que se requira a Xunta de Galicia un plan de financiamento especial, pero, por esa banda, entendemos que as entidades locales menores entran dentro do ámbito das convocatorias de axudas de concorrencia competitiva da Dirección Xeral da Administración Local dependente da Consellería da Presidencia e por aí poden acceder a calquer tipo de axuda a este respecto. Non en vano tamén en este caso a entidade local menor de Chenlo ten un convenio asignado ao amparo do artículo 19 da Lei de Subvencións de Galicia coa Consellería de Presidencia, en este caso para ter en conta as súas concretas necesidades extraordinarias e urxentes de asistencia para poder acometer as actuacións que consideren necesarias. Pero por unha banda, xa digo, non vamos a poñer ningún impedimento a que esta moción poida ser adiante. Por parte a favor da moción que presenta o Partido Socialista, parecenos moi necesaria o aumento de financiación das entidades menores e, ben, estamos de acordo con a moción. Vamos a votar a favor. Bueno, pois en diciembre de 2022 el Sergas puso en marcha un programa piloto para evaluar la figura del nutricionista dietista en la sanidad pública con 94 profesionales en toda Galicia, que posteriormente fue prorrogado 6 meses y finaliza el próximo 28 de febrero. A lo largo de estos 2 años, los nutricionistas han colaborado con facultativos de atención primaria en enfermería y especialidades como endocrinología, ginecología, urología o cardiología. Y es que más allá de controlar las bajadas de peso, también atienden a personas que necesitan cambios en su alimentación por padecer de diabetes, niveles altos de colesterol, hipertensión, intolerancias alimenticias o patologías digestivas que impliquen cambios dietéticos. Además, han ofrecido talleres y charlas de educación nutricional y promoción de hábitos saludables a colectivos específicos, educativos y a población en general. La implementación del nutricionista en la sanidad pública ha tenido una alta demanda, contribuyendo también a aligerar los cupos de los médicos de atención primaria, al ser derivadas a estos profesionales las consultas relacionadas. En el área sanitaria de Vigo contamos con 16 nutricionistas hasta el 28 de febrero.
La Xunta de Galicia, una vez finalizada la prórroga, solo mantendrá 45 plazas en toda Galicia y nuestra área sanitaria solo se quedará con 7, ya que aun contando con una alta demanda este servicio, el resultado es de una reducción de profesionales del 52%. Esto supone que 6 nutricionistas pasarán a hacer el trabajo de 15, pero es que además esta reducción también va acompañada de un cribado restrictivo de criterios para la atención de los pacientes, que dejará a muchos de ellos sin prestación del servicio. Esta criba en la selección de pacientes a derivar al servicio también contribuirá a que se sigan incrementando las listas de espera y se alarguen los tiempos de las citas de medicina familiar o enfermería en atención primaria. Nos quejamos de que no existen médicos ya que se trasladan a trabajar a otros países, pero cuando tenemos profesionales de calidad en una especialidad a nuestro alcance que demostrado ha quedado suponen un gran beneficio para la salud pública, los apartamos. Es incomprensible. En el Centro de Salud de Porriño contamos con una nutricionista que presta servicio actualmente 2 días en Porriño, 2 días en Mos y 1 día en Salceda, pero a partir de marzo bajará a 1 día en los 3 centros de servicio, repartiendo los otros 2 días laborables entre los centros de salud de Lavadores y de Sárdoma. Esta reducción dejará a muchos pacientes fuera del programa instaurado y repercutirá nuevamente en carga de trabajo que tendrá que ser asumida por los facultativos de atención primaria. Y a todo esto hay que añadir que seguimos con 2 vacantes de médicos sin cubrir, con algunos cupos cuyos titulares están de baja y los que quedan se encuentran saturados y uno de ellos se jubilará en abril. Creemos que desde el Concello de Porriño debemos exigir seriedad en esta materia. No es posible una atención de calidad si en demasiadas ocasiones no tienen tiempo entre pacientes para una correcta exploración clínica. Estamos hablando de la salud de nuestros vecinos, que están cansados de lavados de cara en inversiones y ampliaciones que no suponen más que mejoras materiales, cuando lo que se necesita es invertir en la creación de puestos de trabajo. Eso sí que es una inversión resolutiva. Por todo ello, el Grupo Socialista traslada a esta sesión municipal la preocupación de los ciudadanos, planteando para su aprobación instar al Concello de Porriño a que solicite a la Xunta de Galicia que el Centro de Salud de Porriño mantenga el servicio y atención a los pacientes como hasta la fecha, sin aplicar criterios de selección que ya han comenzado a instaurar y que dejarán a muchos de nuestros vecinos sin atención. Y a la Xunta de Galicia instar a la Xunta de Galicia a la restitución de las 49 plazas de nutricionistas que finalizan el contrato el 28 de febrero y que levante la restricción para la remisión de pacientes derivados a este servicio. Gracias. Buenos días. En primer lugar, quisiera decir que, obviamente, nosotros nos encantaría tener nutricionista de lunes a viernes, atendiendo en toda la jornada, pero no siempre se tiene lo que se quiere. El proyecto que inició en 2022 y que tuvo por objeto instaurar el servicio de nutrición en los distintos centros de salud era un proyecto con fecha de final y, de hecho, la fecha de final es este 28 de febrero. Este proyecto venía financiado desde Europa y una vez que Europa financia el grifo, en teoría este proyecto acaba. La parte que ha aportado la Xunta en este caso ha sido la de concretar las plazas y hacer que 49 de ellas queden definitivamente en el servicio. La pérdida de plazas es obvia y por lo tanto es pura coherencia que el servicio que se presta a partir de ahora va a tener más concreción en a qué tipo de pacientes atiende. La parte que nos toca como Concello al no tener competencias en sanidad es la de pedir a la Xunta, que es nuestro derecho y nuestra obligación, y eso hemos hecho. Se ha hablado previamente con la Xunta y nos ha explicado las condiciones por las que ha pasado esto, que todos conocen, y es la reducción de presupuesto. Hemos aumentado la RPT de sanitarios en Porriño, con lo que tenemos de hecho en plantilla una nutricionista que antes estaba contratada pero no estaba en plantilla, y que en los próximos años será incrementado este personal. Hasta el momento es la parte que nos corresponde y consideramos que la Xunta ya es consciente de nuestra demanda y tomará medidas en el futuro. Ben, polas explicacións da concelleira do Partido Popular entendo que van a apoiar esta moción e algo que tamén nos alegra porque consideramos que é necesario apoiar a nutrición pois por avanzar no concepto tamén de medicina preventiva, ¿no? Que tampouco se estila e que como se explica na moción, pues reduce moitas consultas logo de atención.
eu creo que esa justificación de, bueno, primeiro de defender a Xunta de Galicia como se aquí estuéramos representantes da Xunta de Galicia e somos representantes do Concello do Porriño, dos veciños e das veciñas do Porriño. E se a Xunta xa é conocedora desta situación, pois que mellor que a Corporación Municipal respaldar esa necesidade de que se manteña ese servizo con ese número de plazas que estaba previsto, ¿no? Porque non podemos caer en funcionar en base a subvención. Se temos subvención ben e se non temos subvención non ben. Home, non, pois, precisamente a xestión pública ten que ir un pouco máis alá e ser capaz de facer valoracións e plans e pôr en marcha e pôr os medios necesarios para afianzar aqueles servicios que están funcionando ben e teñan un resultado positivo. Nos vamos a apoiar esta moción. Eu quería, sobre todo, puntualizar que non é que se pechara o grifo e acabase este servizo. Teresa, debo lembrarlle que a Xunta pagou unha renovación, vale? O sea, terminaba antes, non terminaba agora. Ese entón, pagando esa contratación que hubo maiores, ese reforzo, xa se contou con 94 plazas, vale? Non entendemos por que agora sacan 45, vale? Despois, por outro lado, a Xunta está a anunciar, e anunciou uns presupostos, uns orzamentos da Consellería de Sanidade máis altos da historia da autonomía, cun total de 5.458 millóns de euros, un incremento do 5,1% máis sobre o presuposto orzamento do 2024, supón un 40% do total do orzamento da Xunta. Todo isto para comenzar o ano recortando un servicio sanitario. En serio? Podense facer estes anuncios de tantas inversións para empezar así? Non entendemos. Despois, sobre estes orzamentos, tamén nos gustaría saber que parte se vai destinar para aportar solucións efectivas. O sea que aquí seguimos cun problema moi grande no Centro de Saúde do Porriño, que non se cubren as plazas dos médicos. E o que se está debatindo, en definitiva, é que se recoñeza que o Centro de Saúde do Porriño pasamos a ter o servicio de nutrición e dietética de 2 días a 1, ademais de reducir a atención en casos moi concretos que deixan fora a pacientes que si ata agora sí que se trataban. Entón, agardamos que polo menos polo ben dos veciños, vale, e desta xente que queda fora deste programa, pois que adopten a posición correcta e voten a favor desta moción. Moitas gracias. Sí. Bueno, pois, dado que o 8 de marzo é o Día Internacional da Muller, temos que dejar claro que la igualdad de género non só é un derecho humano fundamental, sino que é uno de los pilares básicos para conseguir un mundo pacífico, próspero y sostenible. Se han conseguido algunos avances durante las últimas décadas, pero el mundo está lejos de alcanzar la igualdad de género para 2030, como se recogen los Objetivos de Desarrollo Sostenibles de Naciones Unidas. Avanzar en la igualdad de género es fundamental para crear una sociedad sana en todos sus ámbitos, desde la reducción de la pobreza hasta la promoción de la salud, la educación, la protección y el bienestar. El lema elegido por Naciones Unidas para este año es «Para todas las mujeres y niñas, derechos, igualdad, empoderamiento», al que nos unimos y reivindicamos. Las mujeres y las niñas constituyen la mitad de la población y, por tanto, también la mitad de su potencial. Pero la desigualdad de género prevalece y estanca el progreso social. Por esto es vital que trabajemos por el empoderamiento de las mujeres, especialmente de las jóvenes y las niñas de nuestro país. Empoderamiento significa generar mayor autonomía para las mujeres, reconocer y visibilizar sus aportaciones. Empoderarse implica participar plenamente en todos los sectores, el económico, el político y el social. De este modo se construyen países y economías más fuertes y justas, más estables y que contribuyen a mejorar la vida de todas las personas, y este es sin duda un reto del Partido Socialista.
La realidad que muestra que son muchas las áreas donde la brecha de género, las diferencias entre mujeres y hombres, es todavía un lastre para nuestra democracia y una manifiesta injusticia para las mujeres. En el empleo, las diferencias han ido mejorando, pero todavía muestran un mercado laboral que penaliza a las mujeres en sus salarios, que están casi en un 20% por debajo de los hombres. Según los últimos datos disponibles de la EPA 2023, el salario medio de las mujeres fue de 2.063,2 euros al mes, mientras que el de los hombres alcanzó los 2.467,9 euros al mes. Tratar a todas las mujeres y hombres de forma equitativa en el trabajo es uno de los fundamentos esenciales de la igualdad de género y de nuestro objetivo de empoderamiento. Por esto, aunque las diferencias salariales siguen siendo muy significativas, se han reducido en un 25% desde el año 2018. Entre otras cosas, gracias a la continua subida del salario mínimo interprofesional. Hace 6 años, el SMI se situaba en 10.302,6 euros al año. En 2025 alcanza ya los 16.576 euros brutos anuales. Ha crecido un 61% desde entonces. Nunca el SMI había subido con esa intensidad y las mayores beneficiarias de esta subida han sido las mujeres, que precisamente cobran los salarios más bajos. Para seguir cerrando la brecha de género con el mercado laboral, debemos trabajar para implementar políticas que favorezcan y mejoren la integración laboral de las mujeres en las ocupaciones STEM, ciencia, tecnología, ingeniería y matemáticas, empezando por la sensibilización y la promoción de la infancia y la juventud. Que las mujeres ocupen la mayor parte de los contratos a tiempo parcial u ocupen puestos de menor responsabilidad tiene mucho que ver con la conciliación de la vida familiar y laboral, con los usos del tiempo. Hay más mujeres que hombres que cuidan de otras personas a diario, 41% frente al 33%. Además, el porcentaje de mujeres que realizan tareas domésticas a diario es muy superior al de los hombres, 64% frente a un 44%. Pero en los últimos 6 años se han implementado medidas pioneras para alcanzar la igualdad de género en diversos ámbitos. Se ha igualado y ampliado el permiso de maternidad y paternidad de forma no transferible, promoviendo la corresponsabilidad en el cuidado de los hijos e hijas. Debemos impulsar una acción política integral que permita un pacto por la corresponsabilidad en los cuidados. Este pacto es necesario para lograr el objetivo de reducción del diferencial de las horas que mujeres y hombres dedican al trabajo doméstico y de cuidados. La reducción de la jornada laboral a 37,5 horas ya es un gran paso. Promover la igualdad de género a todos los niveles significa garantizar la presencia de las mujeres en los espacios de poder del sector público, de las grandes empresas, de las sociedades cotizadas o de los colegios profesionales. La ley de paridad, sin duda alguna, demuestra ser la mejor herramienta a día de hoy para acabar con el déficit democrático actual. Empoderarse es adquirir conciencia individual y colectiva, ganar confianza y autoestima, tener poder para decidir de la vida cotidiana. Por eso debemos trabajar de manera decidida por la coeducación, puesto que los centros educativos no son neutros. La escuela forma parte del entorno y lo reproduce, por lo que incluir los valores de igualdad, tolerancia y diálogo es altamente transformador. Además, debemos proteger a las y los menores en los entornos digitales frente a la pornografía y la incitación a la prostitución. De ahí la importancia de impulsar decididamente la educación afectivo-sexual basada en el respeto, la igualdad y la dignidad de las personas. Nuestro compromiso con la igualdad entre mujeres y hombres es firme y abarca todos los ámbitos de la vida pública y privada. Solo a través de una acción política transversal e integral que tenga también en cuenta las diferencias entre las mujeres, podremos construir una sociedad verdaderamente igualitaria y justa para todas y todos. Por todo ello, presentamos las siguientes propuestas que son para seguir avanzando en la igualdad efectiva de mujeres y hombres. El Grupo Socialista propone al Pleno del Concello de Porriño la aprobación de las siguientes medidas y declaraciones. El Concello de Porriño impulsará decididamente y de forma transversal políticas de igualdad entre hombres y mujeres, como la mejor garantía para el futuro de las niñas y de las mujeres, y estas políticas deben implicar implementar políticas que favorezcan y mejoren la integración laboral de las mujeres en las ocupaciones STEM, como ya he dicho antes, ciencia, tecnología, ingeniería y matemáticas, empezando por la sensibilización y la promoción de la infancia y la juventud. Impulsar una acción política integral que permita un pacto por la corresponsabilidad en los cuidados. Impulsar una acción política integral que permita un pacto por la corresponsabilidad en los cuidados. Llevar a cabo acciones para proteger a los y las menores en los entornos digitales frente a la pornografía y la incitación a la prostitución, impulsando decididamente la coeducación y educación afectivo-sexual basada en el respeto, la igualdad y la dignidad de las personas. Muchas gracias. Ben, por parte do Grupo Municipal do Partido Popular estamos de acordo co contido desta moción.
adoptar medidas que contribuyan a mellorar a vida das persoas non só debe ser un reto do Partido Socialista, creo que ten que ser un reto de todos temos que remar na mesma dirección nesta cuestión e non cada un andar a facer a guerra pola súa conta, polo tanto nos imos apoiar. O BNG tamén está de acordo coas medidas que se propoñen nesta moción. Só unha pregunta respecto ao punto da modificación da normativa do plan xeral de usos dotacionais. O prazo de exposición pública, depois de aprobar inicialmente hoxe a moción, que é dun mes, Eduardo? 2? Aquí fala o procedimento das modificacións non sustanciais o procedimento inicial cunha proposta do Concello que aprobar inicialmente a modificación e someterá esta modificación a información pública no prazo mínimo dun mes. Isto aparece na normativa de acompañamento aos orzamentos para aquelas modificacións non sustanciais, por iso preguntaba. Pero, bueno, igual estou equivocado. 2 meses, entón, parece. Sí? 2? Vale. Non me abre o documento, pode pasar o PSOE primeiro, mentre se intento solucionar, sí. A ver, comento un caso que me comentou outro día unha veciña do Porriño. Mirando Google Maps, sigue saindo a Plaza Arquitecto Antonio Palacios como Plaza Generalísimo, e se non, como me informaron de que hai un acordo plenario xa de fai moitos anos, e siga así, pois a requerir a esa empresa para que cambie ese nombre, non? Me parece que non está axeitada o día. E despois tamén temos moitas queixas en un robo sobre unha oleada de robos en locales de hostelería e tamén de alguna que outra agresión física. Nos gustaría que tomasen medidas ou falasen co Guardia Civil en combinación ca Policía Local que reforzasen un pouco o asunto porque parece que está indo un pouco da mans. Nada máis. Pois temos unhas preguntas que estaríamos interesados en que se nos indicase bajo que convenio se recoge que Policía Local pueda sancionar en los polígonos industriales de O Porriño, porque estamos viendo que hay muchos decretos con un montón de sanciones en el polígono das Gándaras y de Agransa y no tenemos muy claro si realmente esas sanciones son viables o no, porque creo que los convenios no están firmados adecuadamente y no tendrían potestad para estar sancionando ahí. También queríamos preguntar respecto a la respuesta ofrecida esta mañana a las preguntas realizadas en el pleno de enero sobre el programa integrado de empleo. Queríamos saber qué personas son las que están imputadas al programa, tal y como se nos responde, ¿vale?, a este programa integrado de empleo. Y también dada la respuesta al tema del aparcamiento de autocaravanas, sobre que no se ha realizado ninguna denuncia, es lo que nos dicen, porque siempre es este margen para que puedan estacionar otras autocaravanas. Queríamos saber entonces en qué quedamos, si el plazo máximo de pernocta es de 24 horas o es un estacionamiento continuado de autocaravanas. Nos gustaría que nos aclararan esto. Después, en ruegos, sí que nos gustaría también que se identificase la persona que responde a las preguntas del Pleno, ya que se está mintiendo deliberadamente en estas contestaciones
porque una de las respuestas que se nos ha dado con respecto al accidente que ha tenido un vehículo de la policía local, en el que afortunadamente pues, no ha habido daños personales, pero sí materiales, es que se nos dice que se les entregó un coche de sustitución. A mí me gustaría saber dónde los concesionarios habituales tienen vehículos de sustitución policiales. Nos parece una salida de respuesta tremendísima. El vehículo de sustitución policial rotulado. Aquí. Pero aquí, que lo deje un concesionario de aquí. Pues me gustaría entonces que me dijeran qué concesionario es. Ah, pues estupendo. La verdad es que me parecería estupendo. Eso una. Y otra, ustedes hacen mención en estas respuestas a que la Guardia Civil de Tráfico fue avisada. Mire, nosotros tenemos conocimiento de que no fue avisada la Guardia Civil, fue una intervención de policías locales. Entonces, nos gustaría que se nos identificara a la persona que está mintiendo deliberadamente en estas respuestas para actuar con consecuencia. Después tenemos otro ruego y es la rampa de acceso a discapacitados de las terrazas que hay en Enrique Peinador. Me refiero a las terrazas que están dentro del edificio interior. No me acuerdo cómo se llama este edificio, pero bueno, creo que todos os dais cuenta. Están las losas todas levantadas, ¿vale? Y lo que es la rampa en sí está toda agrietada. Tengo aquí un vídeo que me han pasado en el que se ve perfectamente, entonces habría que reponer esas baldosas porque cualquier persona en silla de ruedas que pase por ahí se engancha con ellas, no es inviable, ¿vale? Por nuestra parte ya estaría, gracias. Está verde. Ahora. Vale, robos. Un é sobre o mantemento do traballo que hai de granito na rotonda de entrada de Torneiros. Vale, ali hai unha peza, unha obra que se fixo hai uns anos que está, bueno, retiradas as placas de pedra e é bastante mal estado pola entrada bella de Torneiros, altura de Antonio Palacios, nesa rotonda. Hai unha peza de granito que está, bueno, que está en mal estado, entón, pues, que se lle faga traballo de mantemento. E logo, en Pontenova, na subida a Viñueira, creo que xa o dixemos en algún momento, esa estrada está sempre colapsada de vehículos, é imposible que pasen dous e é un pouco perigoso nesa zona. E na mesma línea de roubo. É un... Sí, na entrada do Antonio Palacios. Sí, por a baixa, sí. O tema da estrada de Viñueira e na mesma línea, pero cun orixe distinta, na estrada que comunica Vitureira coa Vaquería por dentro, a altura dunha empresa de construcción que está ali instalada, sobre todo a primeira hora aparcan cerca de 20 ou 30 coches ao lado desta empresa, invadindo o camiño. E, bueno, a empresa debería habilitar unha área privada para aparcadoiro dos traballadores e non ocupar a vía pública, non? Entón, Vitureira hacia Vaquería. Hai unha empresa ali de construcción ao lado dereito. Mira que atento estaba o secretario. Que sorpresa. Ali hai unha empresa de construcción a man dereita que ten material por fora, andamiaxe e ocupa parte do vial público cos coches dos traballadores que bueno, pues a empresa tendría que ter unha nave, unha finca para os traballadores. Un último rogo que, bueno, creo que debemos facer como corporación un esforzo para non usar linguaxe sexista, non? Antes falaba Carlos de remar todos na mesma dirección e a veces hai detalles que se nos escapan, non? Como a señorita Ana Pastor, pues bueno, non usaríamos en masculino para decir o señorito Besteiro, o señorito Ábalos. Entón creo que hai que usar señora, non? Señora e señor. E non temos por que usar señorita, se non usamos señorito, a non ser que sexa cunha connotación despectiva. Preguntas. Por que non hai representación da Corporación Municipal nos consellos escolares? Levamos 2 meses sinalando esta ausencia.
Nas dúas últimas do CEIP Ribeira do Louro, do IES Ribeira do Louro non houve representación. Bueno, que se aclare entón Perdón, creí que hablábamos del colegio. Pero é a segunda vez que nos pasaron, vale. Digo, por si o mellor podríamos acordar que asistiran outros membros da Corporación Municipal que non tuveran responsabilidade de gobernos e que a súa axenda non lle lo permite. Porque logo sorprende cando, por exemplo, no acto do Día Europeo do 112, sí que vemos ali a todo o equipo de goberno, non? Vale, a outra pregunta é que persoas forman parte da Mesa Local contra a Violencia de Xénero durante o proceso da elaboración da Axenda Rural e Urbana e en relación ao Rueiro Municipal que xestión se teñen feito para a aprobación definitiva da denominación e numeración do Rueiro Municipal que xa foi aprobado en marzo do 2024. Mais nada.